Bueno, boas tardes. Comezamos a sesión ordinaria do Pleno do Concello de Miño, que ten, bastantes puntos na orde do día. Empezamos coa primeira, que é a aprobación de acta da sesión anterior, que foi o Pleno do 17 de setembro de 2025. Foi enviado a todo o mundo. Algunha pregunta, comentario? Ben, entonces, votos a favor? Unanimidade. O punto 2 é a modificación da composición das comisións informativas permanentes. Logo de ver o acordo do Pleno de 23 de xullo de 2025 relativo á toma de posesión de don Luís Puente Ramos do cargo de concelleiro do Concello de Miño en sustitución de don Ángel Abella Lorenzo tras a súa renuncia voluntaria, logo de ver que consonte ao artigo 124 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réximo Xurídico das Corporacións Locais, aprobado polo Real Decreto 2568/1968 de 28 de novembro, corresponde ao alcalde propoñer ao Pleno Municipal a constitución, número e denominación das comisións informativas permanentes, que son aquelas que se constitúen con carácter xeral, distribuindo entre elas as materias que han de someterse ao Pleno. Igualmente, o artigo 125 do antedito regulamento, o artigo 20.1 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, e o artigo 68 da Lei 5/1997 de 22 de xullo, reguladora da Administración Local de Galicia, establecen que cada comisión estará constituída agardando a proporcionalidade existente entre os distintos grupos políticos representados na corporación. Todos os cales teñen dereito a participar mediante a presencia de concelleiros pertencentes a estes nos órganos complementarios municipais que teñan por función o estudo, informe ou consulta dos asuntos que han de ser sometidos á consideración do Pleno. Logo de ver que as comisións informativas son de carácter perceptivo, así como a Comisión Especial de Contas, en virtude dos artigos 20.1 e 116 da Lei 7/1985, artigos 123 e seguintes do ROF, e actuará esta última como Comisión Informativa Permanente para os asuntos relativos á economía e facenda da entidade local, se así se acorda polo Pleno da Corporación. Segundo o artigo 127.3 do ROF, propoño ao Pleno Municipal, logo do ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, que proceda á aprobación do seguinte acordo. Primeiro, modificar a composición das seguintes comisións. Comisión Informativa de Asuntos Xerais. A función da devandita comisión será o estudio, informe ou consulta dos asuntos que xan de ser sometidos ao Pleno ou asiento de goberno local cando esta actúe con competencias delegadas do Pleno. Agás que cando teña que adoptarse acordos declarados urxentes. A composición desta comisión quedaría como sigue. Presidente, señor alcalde presidente, don Manuel Vázquez Faraldo, PSDG, PSOE. Vogais, doña María Catalina Morado Fariña, dona Emma González Álvarez, don José Manuel Pantín Morado, dona Yolanda Bello Pérez, don Francisco Manuel Lavín Cartamil, dona María Elena Laje Suárez e don Santiago Gómez Beade, todos eles do Grupo Municipal do PSDG PSOE. Dona Fátima Blanco Permuy, dona María Jesús Pais Vilariño, dona Sagrario Pérez Díaz e don Luís Puente Ramos, todos eles do Grupo Municipal do PP, e don Alberto García Nicolás do Grupo Mixto. Comisión Informativa de Contas e Facenda. A función da devandita comisión será o estudo e informe de todas as contas que deba de aprobar o Pleno da Corporación. Ademais, actuará como Comisión Informativa Permanente para os asuntos relativos á economía e facenda do Concello. A súa composición será a seguinte. Presidente, o señor alcalde presidente, don Manuel Vázquez Faraldo. Suplente, dona María Catalina Morado Fariña. Vogais, don Francisco Manuel Lavín Cartamil e suplente, dona Emma González Álvarez. Don José Manuel Pantín Morado e suplente, dona Emma González Álvarez. Don Santiago Gómez Beade, suplente, dona Yolanda Bello Pérez. Dona María Elena Laje Suárez e suplente, dona Yolanda Bello Pérez. Todos eles do Grupo Municipal do PSDG PSOE. Dona Fátima Blanco Permuy, suplente, don Luís Puente Ramos, dona María Jesús Pais Vilariño, suplente, dona Sagrario Pérez Díaz, non? Sí. Sagrario, sí, pon Díaz. Todos eles do Grupo Municipal do PP e don Alberto García Nicolás do Grupo Mixto. Isto responde simplemente a que houve un cambio na composición do Grupo Municipal, neste caso concreto do Grupo Municipal do Partido Popular,
Polo tanto, hai que reconfigurar as comisións. Entón, non sei se tedes algunha observación. Pois pasamos a votar. Votos a favor? 12, sí. O segundo punto, que o segundo, é a modificación o terceiro é a modificación da ordenanza fiscal número 5, reguladora da taxa por saneamento, así como do tratamento e depuración de augas residuais, incluída a vigilancia especial dos sumidores particulares, e da ordenanza fiscal número 9, reguladora da taxa pola suministración da auga. A proposta da alcaldía di o seguinte. Actualmente o Concello de Miño está a prestar os servizos de suministro de agua e saneamento, tratamento e depuración das augas residuais a través da empresa concesionaria, contrato de xestión de servizos asinado o 21 de marzo de 1997, coa adxudicataria Espina e Delfín SL. Segundo o clausulado do contrato, a retribución dos servicios lévase a cabo a través do cobro directo polo concesionario das tarifas a satisfacer polos usuarios, tarifas cuxo importe debe manterse actualizado conforme a variación do IPC anual segundo o acordo plenario de data 15 de outubro de 2002 e de conformidade así mesmo coa cláusula 21 do prego de cláusulas administrativas particulares que rexeron a adxudicación. A regulación das tarifas sinaladas atópase en sendas ordenanzas fiscais, aprobadas polo Pleno desta Corporación, en concreto, na ordenanza fiscal número 5, reguladora da taxa por saneamento, así como do tratamento e depuración de augas residuais, incluída a vigilancia especial dos sumidores particulares, e na ordenanza fiscal número 9, reguladora da taxa pola suministración de auga. En base ao exposto nos puntos anteriores, o Concello ven aprobando ano tras ano a modificación das citadas ordenanzas fiscais coa finalidade de dar axeitado cumprimento a obriga de manter correctamente actualizadas as tarifas conforme a variación anual do IPC, cuxa última actualización, según acordo plenario, de data do 7 de novembro de 2024. Consta que o 30 de setembro de 2025 a empresa concesionaria presentou escrito neste Concello detallando a variación experimentada polo índice de precios de consumo, sistema IPC base 2021, dende agosto de 2024. A última referencia tomada na derradeira actualización aprobada, ata agosto de 2025. A porcentaxe de variación alcanzou o 2,70%. Así mesmo, o citado escrito se acompaña a relación detallada das novas tarifas actualizadas que correspondería cobrar aos usuarios no próximo ano 2026, en base á aplicación da citada variación do IPC ás aprobadas na última actualización. Esta alcaldía presidencia, en base aos antecedentes sinalados e considerando a necesidade de dar efectivo cumprimento ao citado acordo plenario de data 15 de outubro de 2002, así como a citada cláusula 21 do prego, ordenou tramitar expediente administrativo de modificación das citadas ordenanzas fiscais, coa finalidade de actualizar o importe das tarifas, experimentando un aumento no seu importe con respecto ao actualmente en vigor, como consecuencia da aplicación da variación do IPC sinalada, 2,70%. A modificación proxectada foi informada favorablemente pola Secretaría e Intervención Municipais, segundo consta no expediente. Por tanto, tramitado o correspondiente expediente e tendo en conta que conforme a normativa aplicable o acordo plenario para darlle aprobación ao mesmo deberá ser obxecto de exposición ao público polo prazo mínimo de 30 días hábiles e que procede a aplicar a actualización das tarifas a partir do 1 de xaneiro de 26, esta alcaldía presidencia propón ao Pleno da Corporación previo ditame en sesión extraordinaria da Comisión Informativa de Contas e Facenda a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente, segundo dispón o artigo 17.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, a modificación das ordenanzas fiscais número 5 e número 9 nos termos que se indican a continuación. Modificación do artigo 5 e disposición derradeira da ordenanza fiscal número 5, reguladora da taxa por saneamento, así como de tratamento e depuración de augas residuais, incluída a vigilancia especial dos sumidores particulares. O artigo 5, cota tributaria. A cota tributaria correspondente á concesión da licencia ou autorización da acometida á rede de saneamento exixirase por unha sola vez e consistirá nunha cantidade fixa de 77,95 euros por vivenda ao local. A cota tributaria por vaciado de fosas sépticas aplicarase segundo o seguinte: por contido de fosa séptica vaciado na depuradora, 8,49 euros por metro cúbico. A cota tributaria a exixir pola prestación dos servizos de saneamento e depuración determinarase en función da cantidade de auga, medida en metros cúbicos utilizada na finca. A tal efecto, aplicarase a seguinte tarifa:
Para vivendas por saneamento cada metro cúbico e por depuración cada metro cúbico, os euros que se cobrarán será o 50% do consumo de agua, a mitade. En fincas e locais non destinados exclusivamente a vivenda, por saneamento e por depuración cada metro cúbico, tamén o 50% do consumo de agua. En ningún caso poderá tomarse un consumo de agua que sexa inferior ao mínimo facturable polo seu suministro. A cota resultante da consideración deste consumo terá o carácter de mínima exixible. A cota tributaria por acometida de saneamento, así como conexión ao pozo ou colector, será instalación de arqueta de saída para acometida de aguas residuais con tapa de fundición de 40 por 40, tubería de PVC de diámetro 160 a 200 milímetros, 5 atmósferas, por 5 atmósferas, incluída excavación, recheo, demolición e reposición de firme no seu caso, así como conexión ao pozo ou colector existente mediante kit estanco de conexión, unha profundidade máxima de 1,5 metros e para unha lonxitude máxima de 5 metros aplicarase a seguinte tarifa. Para unha zanxa en terra, 509,99 euros por zanxa. En asfalto, 592,04 euros. En beirarrúas, 639,11 euros. Todos os precios anteriores veránse gravados co IVA correspondente. Disposición derradeira. A presente modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa de saneamento entrará en vigor no día da súa publicación definitiva no Boletín Oficial da provincia e comenzará a aplicarse a partir do día 1 de xaneiro de 2026. A ordenanza continuará vixente en tanto non se acorda a súa modificación ou derrogación expresa. No referido á modificación do artigo 6 e disposición derradeira da ordenanza fiscal número 9 reguladora da taxa por suministro de agua, modifícase o artigo 6 que se refire á cota tributaria. A auga suministrarase mediante contador que medirá en volumes a cantidade consumida, que será a que o abonado deba de pagar segundo as tarifas desta ordenanza, partindo dun mínimo igual para todos os usuarios. A cota da taxa regulada nesta ordenanza establecese segundo as seguintes tarifas. Consumos. Para abonados domésticos, para un mínimo de facturación de 30 metros cúbicos por abonado e por trimestre, a tarifa é de 0,609634 euros por metro cúbico. Un primer bloque de máis de 30 metros cúbicos ata 60 metros cúbicos por abonado e trimestre, 0,679880 euros por metro cúbico. Para o segundo bloque, máis de 60 metros cúbicos por abonado e trimestre, 0,808941 euros por metro cúbico. Para abonados industriais e obras, para un mínimo de facturación de 60 metros cúbicos por abonado e trimestre, a tarifa é de 0,609634 euros por metro cúbico. Para un primer bloque de consumos de máis de 60 metros cúbicos e ata 105 por abonado e trimestre, 0,7659,54 euros por metro cúbico. E para un segundo bloque de consumos de máis de 105 metros cúbicos por abonado e trimestre, de 0,808903 euros por metro cúbico. Respecto aos dereitos de enganche, os precios quedan que para cada local ou vivenda cobrarase 77,58 euros. Respecto ás acometidas, os precios varían dependendo do diámetro da acometida e do tipo de reposición a realizar na zanxa, que creo que non o vou ler porque o temos todos, máis complexo, porque os precios varían segundo o diámetro da acometida e o tipo de reposición a realizar, e hai moitos ítems que creo que se poden consultar aos interesados. Vámonos por vos. E vamos xa ao epígrafe de contadores. Para instalación de contador de 15 milímetros en batería de contador ou similar, para un contador de 15 milímetros de válvula antirretorno pezas de conexión, 107,10 euros por unidade. Para contador de 20 milímetros de válvula antirretorno e pezas de conexión, 132,77 euros por unidade. Para contadores de diámetro superior a 20 milímetros, segundo orzamento para cada caso. Para contadores sen colocación, segundo o diámetro, entre 15 e 65 milímetros, hai unha gradación. O máis barato vaise cobrar a 79,83 euros e o máis caro, que é de 65 milímetros, a 1027,25 euros. No medio hai 15, 20, 25, 30, 40, 50 e 65 milímetros de diámetro. Para a xestión de cobro a impagados, o cobro aos abonados morosos dos gastos ocasionados pola comunicación dos recibos pendentes de pago,
terá unha tarifa de 5,81 euros por unidade. O desprecintado do contador e a comprobación e precintado ou a comprobación e precintado do contador no instalado polo servicio ou comprobación de contador do abonado con contador patrón ten unha tarifa de 26,21 euros. E todos os precios anteriores veránse gravados co IBE correspondente. Disposición derradeira. A presente modificación da ordenanza fiscal reguladora da suministración de agua entrará en vigor no día da súa publicación definitiva no Boletín Oficial da provincia e comezará a aplicarse a partir do día 1 de xaneiro do 2026. A ordenanza continuará vixente en tanto non se acorde a súa modificación ou derrogación expresa. Segundo, someter o expediente de modificación da ordenanza fiscal á información pública e a audiencia das persoas interesadas, mediante a publicación do anuncio de acordo provisional no Boletín Oficial da provincia e no tabuleiro de anuncios do Concello, por un prazo de 30 días hábiles, a efectos de que os interesados poidan examinar o expediente e presentar as reclamacións que estimen oportunas. Terceiro, que no suposto de que se presenten reclamacións, estas deberán ser resoltas pola corporación. En caso de que non se presente reclamacións contra o mesmo, se entenderá automáticamente elevado definitivo o presente acordo provisional, sen necesidade de novo acordo plenario, de conformidade co disposto no artigo 17.3 do citado texto legal. Cuarto, que en todo caso o acordo definitivo ao que se refire o artigo 17.3 do texto refundido da lei reguladora das facendas locais, incluindo o acordo provisional elevado automáticamente a tal categoría, o texto íntegro da modificación se publica no Boletín Oficial da provincia sen que entren en vigor ata que se leve a cabo dita publicación. Xúntase como anexo o texto íntegro das ordenanzas unha vez incorporadas as modificacións en cada unha delas. Bueno, isto ven todos os anos a pleno, porque como xa se explicou no que acabo de ler, hai que actualizar os precios segundo o IPC anualmente. Entrará en vigor para o padrón fiscal do ano 26, en caso de aprobarse. Entón, se tedes algunha... Bueno, eu só quería decir que un ano máis, xa como fixemos o ano pasado, imos absternos nesta votación, xa que, bueno, é unha obriga que ten que cumprir o Concello, é certo, polo contrato que existe, pero tamén é certo que o contrato está caduco, por tanto, hasta que se faga a concesión á nova empresa, pois absterémonos. Bueno, teño que dicir que xa se trouxeron a pleno varias veces os pasos iniciais para a actualización deste contrato. Agardamos traelo o antes posible, que nos dera que fora hoxe, pero non puido ser. Tardaremos un poquinho máis. Ben, entón votamos. Votos a favor? Abstencións? Ben. O seguinte punto é a aprobación do expediente de modificación orzamentaria número 12 2025 no orzamento de 2025 vía transferencia de crédito. Na providencia de Alcaldía do 3 de outubro do 2025, ordenando o inicio da tramitación do expediente administrativo de modificación do crédito 11/2025 mediante transferencia de crédito co seguinte contido literal, isto forma parte dos antecedentes desta resolución, desta proposta. Logo de ver que a intención deste Concello proceder ao inicio da contratación de deseño, suministro e colocación de 3 paneis informativos por importe de 8.000 euros para o que se concedeu unha subvención da Deputación da Coruña, corresponde ao programa de subvencións correspondente ao programa de subvencións dirixido a concellos de menos de 50.000 habitantes para a realización de actividades de promoción económica durante o ano 2025 para o proxecto Promoción Económica en Camiño por importe de 10.000 euros, dos que 1.200 se corresponde co deseño, suministro e colocación de 3 paneis informativos. Unha vez constatado, segundo consulta da contabilidade municipal, que no orzamento vixente para o exercicio 2025 non existe dotación de crédito axeitado e de abondo para dar cobertura á aportación municipal por importe de 6.800 euros, esta alcaldía, pola presente, considerando a normativa legal que permite a modificación dos orzamentos, incoa expediente de modificación de créditos vía transferencia de créditos conforme ao seguinte detalle por partida e importe. Da aplicación orzamentaria que ten como denominación Información e Promoción Turística, Promoción Económica en Camiño, outras inversións novas asociadas ao funcionamento operativo dos servizos cun importe de 3.100 euros,
se incrementa esta partida e se minora as partidas A ver, entón imprimimos que non era. Este é a alcaldía. Vale. Vale. Que está arriba, é de intervención. Ese é de intervención. Vale. Vale. Bueno, pois, disculpade, rebobinamos. Vale. Ben. Vale. Pois este queda todo aquí xa. Ben. Pois a aprobación do expediente de modificación orçamentaria número 12/2025 no orzamento de 25 vía transferencia de crédito. Logo de ver que a intención deste Concello proceder á realización de diverso gasto corrente no nivel de vinculación 9.2, configuración e mantemento de sistemas informáticos, estudo de telefonía, móvil, internet, así como a realización de pequenas obras, reparación de pavimentos, canalizacións e cunetas e suministracións, biosaludables da Ribeira. Unha vez constatado, segundo a consulta da contabilidade municipal, que no orzamento vixente para o exercicio 2025 non existe dotación de crédito axeitado e de abondo para dar cobertura aos anteriores gastos, esta alcaldía, pola presente, e considerando a normativa legal que permite a modificación dos orzamentos, incoa expediente de modificación de créditos vía transferencia de créditos conforme ao seguinte detalle por partida de importe. Incrementase as partidas con denominación Administración Xeral, Estudios e Traballos Técnicos en 10.000 euros, Administración Xeral, outros traballos realizados por outras empresas e profesionais en 24.500 euros, outra con denominación Política Económica e Fiscal, Servizos de Recadación a favor da entidade en 10.000 euros, outra con denominación Mobilidade Urbana, outras inversións de reposición en infraestructura e bens destinados ao uso xeral en 18.500 euros, a partida con denominación Pavimentación de vías públicas, outras inversións de reposición en infraestructuras e bens destinados ao uso xeral en 40.500 euros, sumidoiros, outras inversións de reposición en infraestructuras e bens destinados ao uso xeral 18.500 euros, parques e xardís 23.000 euros, protección contra a contaminación acústica, lumínica e atmosférica nas zonas urbanas en 30.000 euros, dando un total de 175.000 euros. Minorando as partidas con denominación Asistencia Social Primaria en 175.000 euros. Da presente providencia, xunto coa documentación soporte da mesma, dase traslado a intervención municipal a efectos de emisión do informe que corresponda. Do expediente de uso e traslado de intervención municipal emitíndose pola funcionaria informe de control financiero permanente co resultado de favorable. A vista dos antecedentes e fundamentos expostos anteriormente, esta alcaldía presidencia en uso das facultades que lle confire o ordenamento xurídico pola presente propón que pola Corporación Municipal en pleno, previo ditame da Comisión Informativa de Contas e Facenda, se adote o seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación orzamentaria número 12/2025 vía transferencia de crédito no orzamento de gastos de 2025 por importe total de 175.000 euros, coa finalidade de dotar no mesmo o crédito necesario para atender determinados gastos de acordo co seguinte detalle que é o que acabo de nombrar na proposta inicial. Segundo, que o presente expediente se expoña ao público polo prazo de 15 días hábiles a efectos de reclamacións. Terceiro, no suposto de que non se presentasen reclamacións contra o mesmo, considerase definitivamente aprobado, deben de cumplirse o trámite da súa publicación, resumida por capítulos no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios desta corporación, segundo dispón o artigo 169.3 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. En caso contrario, o Pleno dispará de un mes para resolverlas. Cuarto, que unha vez aprobado definitivamente o presente expediente, se remitirá a copia do mesmo á Administración do Estado e da Comunidade Autónoma. Se tedes algún comentario? É a primeira vez que tomo a palabra. Ainda que sí que se informa na comisión informativa, tamén igual para a tranquilidade da veciñanza, sobre todo explicar o porqué se diminúe esa partida de gastos sociais, que sí que estaba justificada, pero bueno, como un documento técnico non vamos a debullar tanto o nome e apelidos, digamos, de onde vai cada investimento, se pode explicar un poquinho a que atende a diminución desa partida para poder afrontar investimentos. A interventora vai nos explicar. Apagamos. Boas tardes.
Pois a disminución debese a que era unha previsión que había para formalizar o novo contrato de axuda no fogar, que se incrementan os custos, pero dado que polos tempos non foi posible a adxudicación este ano, pois é un importe dispoñible. Votamos entón. Votos a favor? Ben, pasamos a ratificación, o punto 5, é a ratificación da resolución número 983-2025 do 30 de setembro de 2025 de adhesión do Concello de Miño ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor, pilas e acumuladores. Os antecedentes que paso a ler son que logo de ver o convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e o Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor en materia de pilas e acumuladores asinado en xullo de 2025, logo de ver que as entidades locais que o desexen poden adherirse ao dito convenio conxunto establecido na súa cláusula quinta, compromisos que adquiren os entes locais, que di no punto 1. As entidades locais que o desexen poderán adherirse a este convenio marco de acordo co procedimento establecido nel. No punto 2, a adhesión das entidades locais implicará a autorización aos sistemas de responsabilidade ampliada do produtor de pilas e acumuladores para desenvolver nos seus respectivos territorios as actuacións inherentes á recollida selectiva e correcta xestión dos residuos de pilas e acumuladores portátiles nas cadeas de distribución coas que teñen acordos para a recollida selectiva destes residuos nas súas instalacións. As entidades locais que voluntariamente desexen adherirse a este convenio deberán presentar a modo de solicitude o modelo de adhesión que figura no anexo 1 debidamente asinado por quen corresponda da entidade. A solicitude deberá acompañarse da documentación justificativa de aprobación da adhesión polo órgano competente na entidade local e da información que tamén figura no anexo 1 deste convenio en relación cos datos da entidade solicitante, cuxo formato e contido necesarios para facer efectiva a adhesión será acordado entre os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor e a Consellería. Esta documentación deberá facerse chegar á Consellería de Medio Ambiente e o Cambio Climático a través dos medios electrónicos referidos nunha ligazón que se axunta. Así que se reciba a solicitude e se comprobe a integridade da documentación requerida, a Consellería comunicaralles a demandita adhesión aos sistemas de responsabilidade ampliada dos produtores. Enténdese como producida a adhesión en diante a adhesión efectiva cando se cumpre o requirido neste convenio marco en relación co anexo 1 e se fornece a información precisa para garantir o servizo de acordo co establecido no apartado 5º desta cláusula. A adhesión a este convenio marco poderá realizarse baixo unha das dúas opcións seguintes. Opción A. A partir da data de adhesión ao convenio, a entidade local seguirá coordinando e sufragando a recollida selectiva dos residuos de pilas e acumuladores portátiles xerados no seu municipio e responsabilizarase íntegramente da súa xestión e financiamento aos puntos de recollida municipal, nos cales poñerá a disposición dos sistemas de responsabilidade ampliada do produtor os residuos de pilas e acumuladores recollidos. A entidade local será compensada economicamente pola contenerización con recollida e transporte desde os puntos de recollida selectiva dos residuos ao punto de recollida municipal e almacenaxe temporal en concepto de custo económico destas operacións, tendo en conta para a súa cuantificación o establecido polo anexo 3 deste convenio marco. As entidades locais adheridas a esta opción comunicarán calquera campo que tivese lugar na rede de puntos de recollida establecidos no seu ámbito territorial e a posta en funcionamento de novos puntos ou baixa de algún deles. E a opción B sería que a partir da data de adhesión ao convenio marco a entidade local non coordinará ni sufragará o servizo de recollida, transporte e almacenamento temporal dos residuos de pilas e acumuladores portátiles no seu municipio. Por lo tanto, desde ese momento este servizo será realizado polas entidades xestoras do sistema de recollida de responsabilidade ampliada do produtor e coordinado pola Oficina de Coordinación. Cando se trate de entidades locais que incorporen por primeira vez os puntos de recollida da rede, xa establecida e consolidada ao beiro de convenios marco de colaboración formalizados con anterioridade ou que cambien de modalidade de adhesión, a prestación do servizo por parte das entidades xestoras
dos servicios de responsabilidade ampliada de produtor para organizar a recollida dará comezo nun plazo máximo de 6 meses desde a data de adhesión efectiva ou, de ser o caso, cando finaliza o contrato establecido entre a entidade local e a empresa concesionaria do servizo de recollida de residuos se esta data é superior a 6 meses. Nesta opción, a entidade local únicamente se compromete a recibir e almacenar temporalmente os residuos de pilas e acumuladores portátiles que sexan entregados nos seus puntos de recollida municipal e a entregalos aos sistemas colectivos de responsabilidade ampliada do produtor. En ningún caso poderá considerarse que se deu situación de sucesión de empresa como consecuencia de servizos de xestión de residuos e pilas e acumuladores prestados pola entidade local, de forma directa ou indirecta, con a anterioridade de asinatura deste convenio, nin como consecuencia deste ou do que sustitúa ou modifique no futuro. No período transitorio, ata que os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor se fagan cargo do servizo, a entidade local recibirá a compensación económica establecida no anexo 3 deste convenio marco para a opción A. Quinto, para tramitar a adhesión de calquera das dúas modalidades referidas, así como para a incorporación de novos puntos, en calquera momento durante a vigencia deste convenio a entidade local deberá cubrir e facilitar a información requirida conforme establecido no punto 3 desta cláusula. Sexto, unha vez que se adhira a este convenio, a entidade local poderá modificar a opción de adhesión escollida de acordo coas consideracións seguintes. No caso de escoller a opción A, a entidade local que no momento de aderirse ao convenio optase pola opción A poderá, con posterioridade á súa adhesión, optar pola opción B en calquera momento, sempre que esta decisión sexa comunicada de maneira fidedigna cunha antelación mínima de 4 meses a data na que debe facerse efectivo o cambio de modalidade de adhesión a este convenio marco. Unha vez que se comunique a data, serán de aplicación as consideracións incluídas na opción B en relación coa prestación do servicio e coa cobranza da compensación económica ata que o cambio de opción teña lugar. Si se quere cambiar de opción B e a opción A cando si se comunique de forma fidedigna. Se transcorreron menos de 3 anos dende a adhesión á opción B, a Consellería dará traslado da solicitude aos sistemas de responsabilidade ampliada do produtor e, se estes considerasen que esta situación supón un prexudicio para eles, poderán apelar á Comisión de Seguimento para que se analice a situación antes de facer efectivo o cambio de modalidade. Neste caso, a Comisión de Seguimento deberá aprobar este cambio antes de facelo efectivo. Sétimo, as entidades locais adoptarán as medidas necesarias para facilitar a implantación efectiva dos sistemas de responsabilidade ampliada do produtor de pilas e acumuladores asinantes deste convenio no seu ámbito territorial conforme a opción de adhesión A ou B escollida. Octavo, intercambiar coa Consellería e coa Oficina de Coordinación calquera información que sexa de interese para o desenvolvemento do convenio. Noveno, as entidades locais que voluntariamente se adhiran a este convenio marco terán a consideración de partes del. Décimo, sen prexuicio da opción escollida A ou B para adherirse a este convenio, a entidade local permitirá a recollida de residuos de pilas e acumuladores por parte dos sistemas de responsabilidade ampliada do produtor nos puntos da rede de distribución ou outros puntos situados no seu ámbito territorial que pertenzan a empresas ou entidades privadas cun acordo de colaboración específico con algún dos sistemas de responsabilidade ampliada do produtor de pilas e acumuladores. Estas serán as condicións e, logo de ver que resulta de interese para o Concello de Miño a adhesión ao dito convenio e logo de ver que o prazo de adhesión remata o día 30 de setembro do 2025, a vista dos antecedentes e fundamentos expostos, a Alcaldía, en uso das atribucións que lle confiro por ordenamento xurídico, resolve a adhesión do Concello de Miño ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor en materia de pilas e acumuladores na modalidade B. Segundo, dar conta ao Pleno da Corporación desta resolución para que proceda a ratificación da adhesión ao convenio marco de colaboración. E terceiro, remitir á Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia esta resolución xunto co anexo 1 asinado. Bueno, isto non se vota porque é ratificación. Votamos a ratificación. Bueno, en resumo, isto ven sendo continuar co que estábamos. Sí, era do anterior e do 18. Era do 18 e xa era o sistema B. Sí. Ben, entonces seguimos como estábamos, simplemente actualizando a adhesión ao convenio. Entón, votos a favor? Vale, entonces bueno,
pasamos ao seguinte que ven sendo o mismo, pero aplicado. Sí, é un pouco máis breve o convenio. Vale. O punto sexto é a ratificación da resolución número 972/2025 do 30 de setembro de 2025 de adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor de residuos de aparellos eléctricos e electrónicos. Os antecedentes son que logo de ver que o convenio marco de colaboración entre a Consellería, que acabo de nomear, que as entidades locais que o desexen poden adherirse ao dito convenio consonte ao establecido na súa cláusula sexta, esta é a cláusula sexta, os compromisos das entidades locais que se queiran adherir asumirán os seguintes compromisos. Cumprirán as condicións mínimas relativas á identificación, clasificación e almacenamento establecidas no anexo 4. Así mesmo, as mencionadas operacións realizaránse de forma que favorezan a preparación para a reutilización tanto dos aparellos enteiros como dos seus componentes, cumprindo as condicións establecidas no anexo 5. 2. As entidades locales participarán no desenvolvemento e fomento de campañas de comunicación no seu ámbito territorial de xestión, tendo en conta as directrices ditadas pola Comisión de Seguimento. 3. As entidades locales que estando adheridas a este convenio marco queiran asinar convenios específicos con algúns sistemas de responsabilidade ampliada do produtor deberán informar á Comisión de Seguimento deste convenio. As adheridas ao convenio entregarán aos sistemas de responsabilidade ampliada do produtor todas as fraccións de residuos de aparellos eléctricos e electrónicos. As entidades locales achegarán a información necesaria á Consellería para a elaboración do censo a que fai referencia a estipulación 5ª apartado 2. Ben, pois logo de ver que resulta de interese para o Concello de Miño a adhesión ao dito convenio, logo de ver que o prazo de adhesión remataba o 30 de setembro de 2025, a vista dos antecedentes e fundamentos expostos, a Alcaldía, en uso das atribucións que lle confire o ordenamento xurídico, resolve a adhesión do Concello de Miño ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor de residuos de aparellos eléctricos e electrónicos. Segundo, dar conta ao Pleno da Corporación desta resolución para que proceda a ratificación da adhesión ao convenio marco de colaboración. E terceiro, remitir á Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia esta resolución xunto co anexo 6 asinado. Este convenio, esta adhesión, é continuar co que tiñemos para a recollida e reciclaxe de residuos de aparellos eléctricos e electrónicos. Entón, se non tedes nada, votamos. Bueno, votos a favor? Ben. Os seguintes puntos 7 e 8 son de accións de contas. No punto 7 é de acción de contas das resolucións de alcaldía dende o día 8 de setembro do 25, resolución número 860, ata o día 12 de outubro de 2025, resolución número 1016. Están enviadas e compartidas con todos os componentes da corporación. E a 8 é a dación de contas das actas da Xunta de Goberno Local das seguintes datas: 12 de setembro de 2025, 19 de setembro e 26 de setembro de 2025, obviamente, que tamén vos chegaron. Vale. Ben, chegados a este punto, temos que alterar un pouquiño a orde do día, porque por motivos de urxencia acordouse engadir un punto máis a orde do día que consideramos que debería incluirse antes das mocións, rogos e preguntas. Entón, Hay que votar la urgencia primero. sí, espera, déxame. Votamos a urxencia, pero decimos o título. Claro. Vale. Ben, sí, sería este. Vale. Isto sería, vamos a votar a urxencia, acordala entre todos, o título, que non consta na orde do día, é a encomenda da xestión da selección do personal funcionario interino para os postos de arquitecto ou arquitecta e arquitecto ou arquitecta técnica á Deputación Provincial da Coruña. Entón, se vos parece, votamos a urxencia. Votos a favor?
Entón, leo a proposta, que é breve tamén. Logo de ver o convenio interadministrativo de cooperación tipo entre a Deputación Provincial da Coruña e os concellos de menos de 20.000 habitantes, co obxecto de habilitar a posibilidade de encomendar a xestión material da selección do seu persoal e funcionario interino para postos de arquitecto ou arquitecta ou arquitecto ou arquitecta técnica, aprobado polo Pleno da Deputación Provincial da Coruña do 3 de outubro de 2025, o sea, hai 13 días, logo de ver que de conformidade co disposto no artigo 36.1.b da Lei 7/1975 de 2 de abril reguladora das bases de réximen local e o artigo 109.1.b9 da Lei 5/1997 de 22 de xullo da Administración Local de Galicia, as deputacións teñen a competencia para prestar asistencia e cooperación xurídica, económica e de xestión. Logo de ver a disposición adicional primeira da Lei 20/2021 de 28 de decembro de medidas urxentes para a reducción da temporalidade no emprego público, establece que os municipios, excepto os de gran poboación, poderán encomendar a xestión material da selección do seu persoal funcionario interino e persoal laboral ás diputacións provinciais. Logo de ver que o acordo de delegación de competencias deberá adoptarse por maioría absoluta no pleno da corporación, de conforme co establecido no artigo 22.p en relación co artigo 47.2.h da Lei 7/1975 de 2 de abril, esta alcaldía propón ao Pleno Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, encomendar a xestión da selección do seu persoal funcionario interino para os postos de arquitecto ou arquitecta e arquitecto ou arquitecto técnica á Deputación Provincial da Coruña. Segundo, solicitar a suscripción do correspondente convenio interadministrativo de cooperación segundo o modelo tipo que se achega como anexo 1 ao convenio. E terceiro e último, facultar ao alcalde presidente ou a persoa que legalmente o sustitúa para a sinatura do convenio tipo para a encomenda da xestión da selección do seu persoal funcionario interino para os postos de arquitecta ou arquitecto e arquitecta ou arquitecto técnica á Deputación Provincial da Coruña. Esta urxencia, esta situación foi como sobrevida porque o segundo arquitecto que tiñamos en plantilla renunciou ao posto e causou baixa este mismo luns desta semana. Consideramos que ten certa urxencia cubrir esa vacante o antes posible e visto que a Diputación está tramitando xa ten casi rematado esta posibilidade de que se poida facer encomendarlle a Deputación e que poderíamos así conseguir cubrir esta plaza moito antes, pois dai ven a traerlo aquí desta maneira. Entón, non sei se tedes algo que dicir. Alberto? Non? Ben, entón, votamos. Votos a favor? Sí, sí, sí. Vale. Bueno, ahora por fin valle tocar ler a outros. Pois sí, ahora toca a mí. Ben, dentro das mocións que foron presentadas en plazo para estar incluídas na orde do día, a primeira moción é a moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE para a mellora do transporte por estrada entre Miño e Betanzos. Emma. Ahora. Exposición de motivos. O transporte público é unha ferramenta imprescindible na nosa sociedade por moitos motivos, como a súa sustentabilidade ou o seu menor impacto ambiental, pola reducción nos consumos de combustible, na xeración de contaminación ambiental e sonora, na actuación do tráfico e na ocupación do solo. A reducción da accidentalidade é unha comodidade e benestar social dos usuarios. Porén, no rural hai outros factores que acentúan a conveniencia de ter un bo transporte público ata facer imprescindible, xa que en caso contrario se forza a cidadanía a posuir e manter un ou máis vehículos privados nos fogares para poder levar a cabo a súa vida diaria. Así, sin horarios e frecuencias axeitadas, traballar, acudir ao médico, facer trámites ou estudar fanse moi difíciles ou mesmo imposibles se non se dispón de medios propios cos conseguintes gastos. Deste xeito, a población rural queda marxinada, pasando a ser cidadáns de segunda ao ter limitado
e ou condicionado ao seu nivel económico o acceso a unha vida normal e, polo tanto, fomentando a fuxida da poboación cara a zonas mellor comunicadas. No caso do transporte por estrada, o máis usado e frecuente, en Miño gozábamos ata hai poucos anos dun servicio, se non perfecto, se moi axeitado das necesidades da veciñanza, para trasladarse tanto en dirección Ferrol como Coruña a diferentes horarios, con frecuencias horarias que permitían estes desplazamentos. Esta situación cambiou hai uns anos coa licitación por parte da Xunta de Galicia do transporte en autobús na nosa zona, que modificou horarios e frecuencias. A día de hoxe, en Miño temos moitas menos posibilidades de desplazarnos a Coruña ou Betanzos, provocando moitos problemas á cidadanía. Na súa propia web, a Xunta de Galicia describe que o obxectivo fundamental do Plan de Transporte Metropolitano de Galicia é mellorar a mobilidade e a accesibilidade no contorno de todas as áreas metropolitanas e, polo tanto, que os cidadáns dispoñan dun mellor servicio de transporte público colectivo que sexa unha alternativa competitiva e eficiente ao transporte privado. Un caso especialmente grave é o que vive o alumnado de bacharelato e formación profesional que ten que sair de Miño obrigatoriamente, posto que aquí non hai institutos. No caso de Betanzos, o problema está xerado por estes cambios no contrato, co acurtamento da liña Villa Mateo Betanzos, que pasou a ser ruta XG 87101-201 Vila Mateo Miño, e converteu a liña de transporte escolar por alumnado da ESO desde Ponte do Porco a Betanzos en transporte entregado na ruta, bueno, estas rutas, imagino que as conocedes, XG 87106-501 Centro de Saúde Betanzos, Ponte do Porco, Miño 2. Así pois, o autobús que levaba o alumnado da ESO exclusivamente agora recolle tamén o estudantado de bacharelato FP e o resto dos viaxeiros. O pasado curso houve xa problemas de masificación nesta liña. De xeito, o Concello enviou ao Servicio de Mobilidade unha solicitude pedindo a adopción de medidas para amañalos e informado de que, de non facer nada e segundo a matrícula en cuarto de ESO, de entón, nese momento, este setembro o conflito sería aínda maior. Posteriormente, o alcalde Manuel Vázquez Faraldo reiterou esta petición 2 veces nas reunións que se celebran no sistema de transporte metropolitano en xaneiro e xullo de 2025. A resposta de mobilidade foi poñer un vehículo de 80 plazas, 55 sentadas e 25 de pé, para un traxecto de 10 km pola estrada Nacional 651 con tráfico de todo tipo. Chegado o reciente inicio do curso 2025-2026, a realidade é incluso peor que a imaginada hai un ano. O autobús parte de Miño xa cheo, tamén as plazas para viaxeiros de pé, e logo vai recollendo máis pasaxeiros ata Betanzos. A maiores día si día tamén queda viaxeiros en terra por falta de prazas, e as familias teñen que organizarse para levar ao alumnado por medios privados, o mesmo que o resto dos viaxeiros que precisan ir a Betanzos nese horario. Isto non é o agardado dun transporte público digno e seguro, pero se pensamos que a maioría dos viaxeiros son menores de idade e atendo o que di o Real Decreto 443/2001 de 27 de abril sobre condicións de seguridade no transporte escolar de menores, concretamente no artigo 4 dice: se características técnicas dos vehículos non podrán utilizarse autobuses de 2 pisos, entendiendo como tales aquellos en los que los espacios destinados a viajeros están dispuestos al menos en una parte, en 2 niveles superpuestos, excepto cuando hubieran sido homologados según el reglamento tal. Cada menor dispondrá de su propia plaza o asiento, el cual deberá tener las dimensiones mínimas determinadas en el reglamento CP-ONU que resulte de aplicación, de conformidad con las reglas y plazos que en cada momento se encuentren establecidos en las normas dictadas para su aplicación. Todas las puertas de emergencia, como vedes, todo esto no se cumple. Todas las puertas de emergencia deberán abrirse fácilmente desde el interior y desde el exterior. No podrán ser accionadas por dispositivos de reserva de energía y dispondrán de un dispositivo que avisa al conductor cuando no estén completamente cerradas, de acuerdo con el dispuesto en el mismo reglamento, de conformidad con las reglas y plazos que en cada momento se encuentren establecidos en las normas dictadas para su aplicación. Podemos ver que non só hai menores de 16 anos no alumnado da ESO, sino tamén entre o alumnado de primeiro bacharelato e formación profesional que viaxan de pé moitos días, e que é frecuente que haxa pasaxes sentados nas escaleiras de acceso ao autobús. Incúmprese este Real Decreto todos os días. A Xunta tamén describe o transporte integrado como un servicio que permite a escolares e demais persoas usuarias compartir autobús,
Deste xeito, o Goberno galego contribuye a optimizar o uso das liñas de transporte en zonas de baixa demanda, nas que non resulta sostible manter un servicio regular de uso xeral ou outro transporte escolar de maneira independiente. Bueno, isto é o que di a Xunta. É evidente que non é o caso do viaxe Miño-Betanzos do que estamos a falar, xa que non existe baixa demanda, nin no referente ao transporte escolar, nin tampouco ao uso xeral. Por iso propoñemos o seguinte acordo: instar a Xunta de Galicia a prolongación de novo da ruta XG87101-201 Villamateo-Miño ata Betanzos, como funcionaba previamente a última licitación para o uso do público en xeral, incluindo o alumnado que acode aos institutos de Betanzos. E segundo, instar a Xunta de Galicia que a ruta XG87106501 Centro de Saúde Betanzos Ponte do Porco Miño 2 deixe de ser integrada e se reserve só para transporte escolar. Bueno, os problemas do transporte non fai falta xa explicárvos porque xa trouxemos a pleno máis veces e sabedes as reclamacións que se fixeron dentro do Concello a Xunta debido a que desde que entrou o Monbús o transporte que temos é moi deficitario. Ben, pois nós estamos de acordo coa proposta que fai o Partido Socialista. É certo que os nenos e nenas precisan dun transporte con melloras, pero tamén é certo que queríamos introducir unha emenda a esta proposta, xa que aproveitamos que estamos a falar do transporte de Miño, incluir unha solicitude ao Ministerio de Transportes para que recuperen as paradas en Miño e Perves, así como as frecuencias de trens que había hai uns anos. A realidade é que se un veciño quere ir a Betanzos pola mañá, o único medio do que dispón é o autobús, xa que os trens que fan o recorrido Ferrol-Betanzos non paran nin en Perves nin en Miño. O certo é que o tren tamén axudaría a aliviar a carga de pasaxeiros do autobús e tendo en conta que o recorrido se fai, non ten sentido que non pare nas paradas que dispoñemos en Miño. E por iso propoñemos que se inclúa no acordo instar ao Ministerio de Transportes a recuperar as frecuencias de trens da mañá entre Miño, Betanzos e A Coruña. No, en Renfe no, quero concretar que mirei, quero dicir, eu miro a través da páxina de Renfe e os da mañá, o das 6 da mañá e o das 9 da mañá non ten predisposta parada en Miño en Perves. Quero dicir que o condutor do tren pare porque ve unha persoa, non está establecida a parada. Alberto, vas falar ti agora, pero é só para acabar con isto. Bueno, para ver se solucionamos isto, acordamos. Hai trens que teñen parada e hai trens que teñen parada facultativa. Se alguén sube ou baixa. Se non teñen parada facultativa non poden parar. Quero dicir que seguramente teñen... Se non hai xente que se suba ou que se baixe, non paran. Pero non creo que poidan parar a criterio do condutor se non teñen autorizada a parada facultativa, porque os trens... Quero dicir, descoñezo a situación. O que si é certo que se ti buscas na páxina de Renfe, por exemplo, eu quero ir de Miño a Betanzos e busco en Renfe, o que me sai é que nas esas da mañá non teño esa posibilidade. Vale. Ben, Alberto. Sí, bueno, non sei se vou empezar case polo final, así que é certo que xa se ten falado neste pleno respecto do transporte por estrada. A última, se non me equivoco, no mes de xuño nunha moción que tamén trouxemos desde o grupo do Benega aquí a debate tamén foi aprobada. Esta sí que é certo que era un pouco máis xenérica, esta vai un pouco máis ao concreto. Tamén nese mesmo año que se fai publicidade, pero bueno, todo o mundo coñecedor que desde que se rematou esa liña de tren hai máis de 100 anos non se volveu tocar e non se fixo ninguna mellora. Agora, non se podemos empezar a ver un poquinho de luz, que sí que é certo que o Ministerio de Transporte fixo anuncio de que ia empezar a redacción dun estudo para implementar o servicio de cercanías en Galiza, que tamén é unha normalidade completa vendo a poboación e a falta dese servizo, e
tamén se eso se está conseguindo tamén en base ao acordo de investidura que asinou o BNG hai un par de anos. Pero, máis alá diso, eu sí quería facer algunha matización na moción, porque sí que se falamos de transporte por estrada e se falamos de Monbús, eu creo que non chegamos nin a cear nin ao almorzo do día que ven, de mañá. Sí que é un pouco perverso o plan ou a mobilidade que ten concebida o Goberno da Xunta de Galiza, porque sí que recolle a moción que o transporte escolar pasa a ser transporte integrado e aí entra todo o mundo. E tamén é certo que se falamos de transporte escolar só ten garantido os rapaces e rapazas dentro do ensino obrigatorio ese a máis de 2 kilómetros de distancia. O problema tamén, eu sí que penso que preciso esta matización por unha cuestión. No segundo punto que propón de acordo ao Grupo Socialista, claro, se pasamos a liña integrada a escolar, estaríamos deixando obrigatoriamente na rúa, sí ou sí, sen posibilidade de subir ao alumnado de bachiller e FP. Entón, ia rematar, pero sí, pois remata porque para puntualizar ao que eu penso que o máis lóxico sería, máis que pasar de integrada a escolar, simplemente sería facer un reforzo desa liña como un parche a curto prazo. Creo que hai unha confusión, un malentendido. Habería dúas liñas, unha liña que iría de Vilamateo a Betanzos, na que se pode subir todo o mundo, e ademais, solo para eso, que actualmente se calculan uns 40 nenos, irían solo nun outro autobús que sería a liña solo escolar. Non se deixaría a nadie fora. Ao contrario, se mantería, habría un bus que vería de Vilamateo, que era a situación persistente, o autobús salía de Vilamateo e iba a Betanzos, e volvía de Betanzos ata Vilamateo. Era unha liña. E ademais de eso, o que pedimos é que volva a haber o transporte escolar solo, que deixe de ser integrado, polo tanto, que xa non ten que salir de Miño, porque en Miño non collen nenos da ESO, porque os nenos da ESO en Miño teñen colexio, e empeza en Ponte do Porco e colle solo alumnos da ESO, que son 40. O sea, teníamos un bus das plazas que sexan, solo para alumnos de bacharelato, alumnos de FP e cidadáns en xeral, porque non se nos escapa que aquí vamos ao médico a Betanzos, vamos ás consultas do centro de especialidades, vamos ao xulgado, vamos ao rexistro, vamos ás compras ou a calquer xestión. E agora é bastante... Bueno, a xente xa desiste. Entón, non sei se me expliquei, Alberto. Non deixamos a nadie fora, todo o contrario. Sí, un segundinho. Respecto á moción, podemos meter as cousas que queiramos. Agora, esta moción ben motivada por un caso moi concreto, é unha situación moi concreta que ten unha solución moi concreta, que é esta. Se alguén, se a mobilidade se lle ocorre unha solución con o mesmo resultado, tamén estamos abertos. Pero é unha situación moi concreta que está afectando todos os días a moitas familias que están moi preocupadas porque os seus nenos van de pé. O sea, é bastante paradóxico que os nenos sentados teñan que ir con cinturón posto e que os nenos que vayan de pé van agarrados a un asiento, por un asa, pero van agarrados a un asiento, por lo que sexa, porque se prohíbe, porque permiten as normas. Nós non estamos de acordo, as familias tampouco. Entón, por eso hai unha proposta moi concreta para un caso moi concreto. Ahora, que falamos de transporte, eu estou totalmente de acordo co que decides un e outro, pero creo que aquí non é o caso. Non é... Se queredes, presentamos unha todos xuntos ou no próximo pleno. Pero que isto, o que queremos non é que se dilúa entre que se o tren, que se o non sei que estou de acordo, e creo que estamos de acordo todos con todo o que decides. Pero isto é un caso moi concreto para darlle resposta a unhas familias que están preocupadas e nenos que se quedan en terra. E peor aínda, que o problema agora mesmo casi está medio solucionado porque a xente lamentablemente está desistindo do transporte público. Creo que urxe moito poñerlle unha solución e non agardar que morra o problema porque os pais
teñen que levar nos seus coches todos os días aos nenos, o sea que xa é terrible isto. Entón, bueno, perdón. No, eu iba a decir prácticamente o que dixo Cati, que efectivamente isto é algo moi concreto dos problemas que xerou a licitación de Monbus, porque antes máis ou menos, oye, que as carencias que había iba funcionando, pero agora, pois, como di Alberto, é un auténtico desastre e é unha necesidade imperiosa. E afecta concretamente a unha administración e a unha licitación concreta que por a razón que sea non está funcionando ben. Ahora ben, si é condición para que esa aprobación que se extrapole a outra administración, evidentemente, claro que é compartido. O tren é unha auténtica calamidade e que xa non se pode falar de paradas. E ademais o tren é o futuro, e se houbera un servicio de cercanías do siglo XXI, que non o temos os cercanías de 1913, cando pasaba Alfonso XII. Entonces, claro, daquelas aquelas era un éxito, pero agora a verdad que se queda escaso. Si se quitaron paradas de bus, depende do Ministerio, por suposto, pero a mellor esta moción deberíamos levar así a facer unha declaración conxunta a todos para demandarlle ao Ministerio, efectivamente, que xa que parece que vanse facer un estudio, é fácil de estudiar. Se veñen aquí e falan ca xente, teñen un estudio feito, pero claro, desde Madrid a mellor resulta difícil. Pero que se faga un estudio é que se axilice, porque o tren realmente é o futuro e ademais é unha garantía de seguridade. Entonces, eu casi prefería deixala así, aprobala así, porque é algo concreto e máis inmediato, e traela outra conxunta, por suposto, e ademais teremos que reiterarla varias veces. Todos os concellos da contorna que vei, sobre todo o que é Ferrol Coruña, para que efectivamente o Ministerio invirta cartos. Os trens non poden ir a 60 por hora, o bypass aí de Infesta quitouse, pero non hai frecuencia, e hai un tren que pasa ás 9:30 que non ten parada de Miño. Nós pedimos 2 veces solicitando, e non saben nin os da propia Renfe porque non para, o cual é sorprendente, pero iso é certo. É un dos que distio das 9:30, se non para, e paran todos os concellos, pero por os que pasan, pero nos novos horarios que saliron no mes de xullo sigue sin ter parada e non nos souperon dar resposta. Entonces xa non, a 9:30 xa non é un horario axeitado, teria que haber 2 ou 3 pola mañá, 2 ou 3 pola tarde, eso xa, aparte que é un recorrido corto, seguro e todo eso. Moito máis que reclamar o tema do bus. O tren eu fudeome algunhas inversións de vía, pero é que iso non é así. O tren, a estación de Miño cerrou no 86, eu cheguei a Miño no 85, aos 3 meses cerrou a estación de Miño. O sea, con eso que vos vou contar do tren, que sei bastante. Vamos avanzando. Eu, de verdade, a mí gustaríame que salise, non porque a presente o meu grupo, sino porque creo que é unha solución concreta, é moi concreta, sabes? Non é unha cousa xeral para ter en consideración. Nós creemos que con eses 2 retoques, que non é unha gran cousa, que, por certo, neste caso, eu non lle achaco nada á empresa, porque a empresa se lle licitou uns contratos, un contrato cuns recorridos, que se elixeron así, pois porque hai anos non salían tantos nenos de Miño, é certo, tamén. Pero chegados a esta situación, claro, a empresa non vai facer máis recorridos porque haxa moita xente, se non se lle paga máis ou non está dentro do contrato. Entón, instamos a Xunta saberá se ten un marxe de ampliación de contrato ou o que ten que facer, que nos ignorámoslo, non está nas nosas mans. Creemos que sería unha solución, podría ser rápida e sería moi fácil de implementar, pensamos. Entón, vos agradeceríamos que se tedes a ben votar nestas condicións, se hai que incorporar máis cousas, eu creo que vai enfarragar un pouco, facer un pouco máis farragoso a solución, porque vamos mezclar varias cousas, pero bueno, nós o que queremos. Sí, o sea, porque me quedo suspendido de alguma maneira o meu turno de palabra. Simplemente o que intentaba dicir era eso, de que, bueno, despois da aclaración, a necesidade, pues eso, sobre todo nos horarios de entrada e saída, facer algún tipo de reforzo que pode ser, como ben dicíades, de recuperar unha liña perdida e deixar unha escolar. Pero bueno, eu tamén tiña aí as dúdas de, claro, que a Xunta non considera usuario do transporte escolar o ensino non obrigatorio. Era a puntualización que quería facer. Pero bueno, se caben todos, e chegan todos, sen ter de pé, a ver, é que chegaron sempre,
porque eu que xa teño os meus anos, sempre, o sea, todos fomos ao instituto e volvemos nesa ruta, que era Vilamateo Betanzos. Entón, de feito, xa isto, aparte deste problema en concreto, os autobuses que había anteriores ao 2020 eran, bueno, como di na moción, non eran perfectos seguramente, pero eran bastante aceitados, que tiñamos buses nas dúas direccións Coruña e Ferrol a todas as horas, e hasta bastantes horas podías ir a Betanzos e volver na mañá, ou ir a media mañá e volver a mediodía, tiñamos moitas combinacións. Agora, desgraciadamente, temos moi poucas. Entre elas esta é moi grave porque sí, porque se usa todos os días, por imperativo, ademais, os nenos teñan que ir á escola. Ben, entonces... Cando eu estudiaba en Betanzos, estaba Ignacio tamén, íbamos xuntos, xa daquela nós de tardes tuvemos que solicitar a empresa que nos puxera un bus desde San Xoán para ir, e puxenos para ir, para volver, e despois de comer para volver para vir para aquí xa tínhamos que ir de novo por de línea, se o bus era se vos collía. Bueno, entón, decídeme que facemos. Votamos a moción tal cual. Ben, pois votos a favor? Ben, unanimidade. Moitas gracias, eu creo que isto vai mandar unha mensaxe moi clara. Se queredes máis para diante podemos. Sí. Algo do transporte, sobre todo. Bueno, a seguinte moción é do Grupo Municipal do Partido Popular para o control e erradicación do plumeiro da Pampa. Fátima, cando queiras. Dende hai un tempo no noso municipio, especialmente en algunhas zonas, está a proliferar as plantas coñecidas como plumachos. Esta pertence ao xénero das cortadería, calificada como especie exótica invasora e incluída no catálogo español de especies exóticas invasoras. Estas especies teñen unha gran capacidade invasora e transformadora no medio, xa que por competencia poden desplazar a flora autóctona. As condicións que precisan estas plantas para nacer e medrar e que as fan tan perigosas para o medio. Os plumachos presentan unha gran tolerancia a condicións extremas e requerimentos ecolóxicos moi pouco exixentes. Parte do seu éxito invasor pode estar relacionado en boa parte coa súa capacidade para xerminar baixo moitas condicións ecolóxicas. Estas plantas poden vivir uns 10 ou 15 anos e a reproducción no medio natural é mediada por semillas que dispensanse polo vento, aínda que tamén poden reproducirse vegetativamente a través de rizoma. Entre os problemas que estas plantas presentan atopamos sobre a biodiversidade e os ecosistemas naturais, como xa sinalamos, posúe unha gran capacidade invasora e transformadora do medio, socioeconómicos, disminúe a biodiversidade, produce gran cantidade de material inflamable, aumentando o risco de incendio, disminúe o valor paisaxístico e limita o uso recreativo do terreo, especialmente as áreas naturais. Sobre a saúde humana, comprobouse o incremento de casos de alerxia respiratoria na tempada de floración destas plantas. No Concello de Miño realizáronse actuacións puntuais nas marimas do Baixoi e do Lambre no ano 2020 e na Fraga do Xarío no ano 2023. Mais estas intervencións non son suficientes para controlar esta especie invasora. Como xa sinalamos, esta planta ten unha gran capacidade de reproducción, polo que é preciso eliminala de todos os espazos, xa que se a intervención se limita a espacios protegidos non erradicamos de base o problema. Podemos poñer, por exemplo, a situación de Costa Miño, na cal temos unha gran presenza de plumacho, que ano tras ano aumenta a súa población, polo que é inevitable que esta planta volva a proliferar na Fraga do Xarío. Este sería un exemplo, pero é unha situación que se repite noutras zonas do Concello. Por todo o exposto é preciso levar actuacións para a eliminación desta especie e o seu control. Por isto facemos as seguintes propostas de acordo. Instar ao Goberno Municipal a levar a cabo unha campaña de eliminación do plumacho nos terreos e espazos de titularidade municipal. Instar ao Goberno Municipal a activar unha campaña de concienciación da importancia da retirada dos plumachos nos terreos de propiedade privada e instar aos propietarios a súa eliminación. Instar ao Goberno Municipal a realizar a restauración vexetal das zonas xa tratadas e levar a cabo un control do éxito do tratamento. Facultar a Alcaldía a tomar cantas medidas foren necesarias para cumprir estos... Elma. Bueno, os plumachos é certo que son unha especie invasora que causa moitos danos. Xa sabedes que incluso o Ministerio de Transición Ecolóxica ten un protocolo para erradicalos. Bueno, hai determinadas afirmacións que non compartimos porque non é certo que se fixeran actuacións puntuais nas marimas do Baixoi, do Lambre ou do Xarío.
É dicir, eliminaronse plumachos en zonas como na obra de demarcación de costas na Praia Grande, na senda dos sentidos ano 2020, 2022, 2024, na senda das Marimas do Baxó en 2023, na Praia da Ribeira en 2025, na Praia de Marín, que a actuación que se fixo ali na Praia de Marín en 2024, na Fraga do Xarío 2020, 21 e 22, ademais que cos obradoiros de emprego elimináronse plumachos en parcelas municipales dentro dos anos 2021, 2022, 2023 e 2024. Por lo tanto, foi un compromiso tamén deste goberno constante con estas zonas por sensibilidade ambiental. Nas fincas particulares, é certo que os propietarios se lles require que dentro da xestión da biomasa se incluya a cortadeira esta que é o tema do plumacho. Se lle recorda aos propietarios a obriga que teñen de limpar as fincas e tal. Tampouco indicades na vosa moción que parcelas municipales ahora mismo están colonizadas de plumacho, que sería algunha na Galea, non me dixeches, José, algo na Galea, pero en todo caso é certo que é difícil de erradicar. O que vos decides non é que sea un desacuerdo co que a nosa sensibilidade ambiental. É certo que hai que facer unha vixilancia especial para que non volvan a proliferar este tipo de plantas tan invasivas, e pedides que o goberno leve unha campaña de eliminación do plumacho. Nós xa estamos facendo, pero non quita que incidamos máis neste tema, ou facer unha campaña de concienciación ciudadana que cas cartas habrá que reiterar, sobre todo, especialmente, o tema de erradicar esta planta. É certo que en Costamiño había moitísimas parcelas colonizadas, a medida que se vai edificando vanse eliminando, pero todo aquí a baixada da autopista é tremendo. Por lo tanto, nese sentido, vamos a admitir e vamos votar a favor, nese sentido que pedides vos, vale? De todas formas, Fátima, se nos podeses aclarar se hai algunha parcela máis municipal que ti vexas que hai plumacho, porque nos non conseguimos... Pois mira, ahora mismo da que paso todos os días por lado dela, ali en Costamiño, onde están o que se chaman os pisos, onde estaba antigamente o depósito do gas, que era o que estaba planificado para unha gasolineira. Esa non é nosa. Esa é privada. A que estaba pechada? Vendeuse. Esa vendeuse aí 3 anos, subastouse. Esa está colonizada totalmente. E a zona aquela está totalmente invadida. Sí, é certo, é certo. Pero habría que falar con propietarios. Era para tomar nota. Sí. Alberto? Sí, é certo que a cuestión do plumeiro da Pampa ou plumacho sí que é un problema xeralizado, non sei que afecta a este concello, senón penso que esa é a pouco que haxa unha urbanización, un polígono industrial se desarrollar ou unha autoestrada ou autovía, vai haber plumacho. Sí que nos estamos de acordo coa proposta que presenta o Grupo Popular. Sí que é certo que, aparte, sí que tanto o Ministerio como propia Xunta, a través da Consellería de Medio Ambiente, sí que teñen publicacións a respecto de protocolos de eliminación e demais, pero eu sí que tamén desde aquí non o vou propoñer como unha emenda, pero nós desde o BNG sí que levamos anos reclamando máis fondos para que a Xunta, a través da Consellería de Medio Ambiente, acometa, digamos, a eliminación ou protocolos ou plans para a eliminación de especies invasoras. Non vemos satisfeito esa cuestión, pero tamén intentar que quen tenga competencia nesta materia que fa un esforzo sobre todo na cuestión económica. Ben, entón, votamos. Votos a favor? Vale. Apróbase por unanimidade. Ben, a seguinte moción tamén é do Grupo Popular para exixir responsabilidades a unha auditoría urxente sobre os fallos do sistema Cometa. Fátima. La violencia contra las mujeres en todas sus manifestaciones, violencia de género, violencia sexual, prostitución y trata con fines de explotación sexual, constituye la expresión más inaceptable de desigualdad en una sociedad democrática como la nuestra. La protección de las víctimas y la defensa de su dignidad debe ser una prioridad innegociable de todas las instituciones. El sistema de dispositivos telemáticos de control, conocido como Cometa, es una de las principales herramientas para garantizar la seguridad de las mujeres víctimas de violencia de género y violencia sexual, al permitir la vigilancia efectiva del cumplimiento de las medidas judiciales de alejamiento.
Sin embargo, tras el cambio del prestador del servicio en 2023, se han detectado fallos graves en la migración de datos y en el funcionamiento de los dispositivos, lo que ha supuesto la pérdida de información histórica, problemas de localización y cobertura e incluso casos en los que los agresores pudieron quitarse las pulseras sin dificultad. Tal y como han denunciado fiscalías especializadas, sindicatos policiales, jueces de violencia sobre la mujer y abogados y abogadas especializados y especializadas en violencia de género, estas incidencias han provocado sobreseimientos provisionales, absoluciones de agresores y una grave desprotección de las víctimas. El propio Observatorio de Violencia del Consejo General del Poder Judicial advirtió en su día del riesgo de adjudicar el contrato a empresas sin experiencia suficiente en este ámbito. Además, la gestión política de esta crisis por parte del Ministerio de Igualdad ha sido claramente insuficiente. Se han intentado minimizar los problemas hablando de incidencias puntuales, cuando en realidad se han prolongado durante meses y han puesto en riesgo a miles de mujeres. La gravedad de los hechos exige explicaciones públicas, depuración de responsabilidades y, sobre todo, garantías de que el sistema Cometa funcione con los más altos estándares de seguridad y eficacia. Por todo lo anterior, el Grupo Municipal Popular en el Ayuntamiento de Miño propone elevar al Pleno para su debate y votación la siguiente moción. Reprobar a la ministra de Igualdad y exigir su cese inmediato como máxima responsable política de la gestión negligente del sistema Cometa y de la desprotección de miles de mujeres víctimas de violencia de género y violencia sexual. Exigir al Gobierno de España la contratación inmediata de una auditoría externa, independiente y transparente sobre el contrato, funcionamiento y fiabilidad del sistema Cometa, incluyendo tanto la fase de adjudicación como la de implantación y el periodo actual de servicio. Instar al Ministerio de Igualdad y al Ministerio del Interior a publicar de manera inmediata y detallada todos los datos relativos a los fallos del sistema que hayan tenido incidencia directa en la provincia de A Coruña, incluyendo el número de víctimas afectadas de la provincia de A Coruña, número de procedimientos judiciales alterados o sobreseídos en la provincia de A Coruña, tipología de fallos detectados, localización, cobertura, manipulación de dispositivos, etc. Duración real de las incidencias y protocolos de respuesta activados. Dar traslado del presente acuerdo al Ministerio de Igualdad, al Ministerio del Interior, al Ministerio de Presidencia, Justicia y Relaciones con las Cortes, a la Delegación del Gobierno contra la Violencia de Género y a la Federación Española de Municipios y Provincias para que se conozca la postura firme de este Ayuntamiento en defensa de las víctimas. Hai unha emenda, Alberto, se queres lela, debatimos todos xuntos, se queredes, ou, se prefires. Perdón, a mí me gustaría que explicaras esta emenda, que quere decir que compartes a moción do PP e lle añades estes puntos, queres quitar algunha cousa, porque claro, unha emenda de adición en cuanto a peticións. O resto do argumentario compartes absolutamente. Pregunto. Vale. No, pues entonces, sí. Se o leen. Entonces, se parece, leo a emenda e xa debatimos todo, non? Para non... Sí, simplemente, sí que é certo que máis alá do debate que poidamos ter desde o Benega sí que presentábamos unha serie de emendas de adición que sería demandar que se aborde en colaboración coas administracións estatais e galegas a xudicatura do Observatorio Galego de Violencia de Xénero as necesidades de mellora dos dispositivos telemáticos en Galiza, singularmente os referentes á falta de cobertura e os problemas derivados da proximidade da vítima agresor en contextos rurais e as reticencias dos operadores xurídicos a decretar esta medida, demandar a atención das restantes debilidades do sistema de protección das vítimas recollido no informe da Fiscalía, singularmente a falta de valoracións forenses urxentes de risco psicosociais, instando a Xunta de Galiza a comprometer o aumento do persoal do IMELGA nos próximos orzamentos de 2026 nunha partida específica e demandar da Xunta de Galiza a avaliación de forma específica e coas demais administracións e organismos implicados o repunte de violencia machista registrado en Galiza no primeiro semestre de 2025, singularmente en canto ao aumento de feminicidios, intentos de feminicidios nos que a vítima se acudira ao sistema, ben a través da inclusión en Biogen ou a través da consulta e asesoramento con forzas policiais ou centros de información á muller, avaliando as circunstancias particulares ou adecuado funcionamento das medidas e as propostas de mellora posíveis. Ben, entón debatimos, votamos a emenda para introducir, é que non, a verdade non sei, porque temos que debatir todo. Bueno, se queredes, se a emenda vos pide unha emenda de añadir. De añadir, entón, claro. a vosa estaría, creo que vos
principio tedes unha, ti estarías de acordo, a maiores teríades que engadir, e despois vos teríades que decir tamén, se queredes engadir, o sea, estades de acordo en que se engada ou non, e despois debatides xa todos xuntos. Exacto. Vale. Sí? Estamos de acordo? Vale. Entonces, Pois entón, votades primeiro votamos a engadir a emenda de a engadir a emenda, e despois votamos o o conxunto. conxunto de todo. Exactamente. Estamos? Este debate xa tivemos no anterior pleno. No, simplemente, pero Fátima no, dixo que sí. Pero bueno, simplemente eso, se nos mantemos a emenda se o grupo propoñente acepta, senón sí que non teríamos problema. Fátima xa dixo que sí. Vale. Sí, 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 claro. Quero decir, Claro. Ben, entón votamos a incorporación da emenda. Sí. Pois votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale, entón debatimos. Bueno, Ahora, se queredes. vamos a ver, no conxunto, é dicir que no conxunto da moción que presentades é unha moción que se levou ao Senado por parte do Partido Popular Nacional. Está cheo de falacias ou eu quero pensar que se leva con boa fe, porque efectivamente detectáronse fallos no ano 24 a raíz da nova licitación que se fixo no 2023, donde no volcado de datos pois perderonse datos que despois se recuperaron. Isto foi no 2024 e ahora mesmo esa incidencia está solventada e según a información que temos isto é o que dice a memoria de Fiscalía, que insiste que detectou fallos no volcado de datos sobre o histórico do quebrantamento. Pero, se vos sabedes, os afastamentos xudiciais non xeran, como di Fátima, sobreseimientos. Eso é imposible. Hai un procedimento xudicial para que haxa un orden de afastamento, ten que haber un procedimento xudicial aberto. En ese procedimento decretar esa orden de afastamento. E se esa orden se incumpre, habería un procedimento a maiores. Eso non xera ningún tipo de sobreseimento. E, ademais, hai outros mecanismos, porque dadevos conta que isto crease no 2009, e a Lei de Violencia de Xénero entra en vigor en enero de 2005 e xa nace con medidas cautelares. A maiores, na convocatoria do 23, estas pulseras tiñan outro tipo de vantaxas para as mulleres que non tiñan as anteriores. Por lo tanto, é falso o que estades a decir de que se xeraban sobreseimientos, que as pulseras propiciaron postas en libertad. Iso é falso, porque se é un procedimento judicial que está na calle. Entonces non pode xerar ningún tipo de postas en libertad. Se hai unha posta en libertad, a muller avísase e daríase, ao mellor, cando está escarcelado, poñeríase ya unha pulsera porque sale en libertad condicional. É dicir, que aquí hai un desconocimiento importante do mecanismo judicial. Entonces, isto non funciona así. Entón, vamos a ver, e ademais as reclamacións que hai concretas son dos traballadores ou das empresas moitas veces por estas licitacións. Por lo tanto, todo este barullo, porque o Partido Popular é especialista en non defender a violencia de xénero, é dicir, que o que debería aprobarse a violencia intrafamiliar como se fora un problema personal que pasaba nos anos 70, e agora, pois, poñer todas as alarmas de que hai que reprobar a ministra, hai que sancionala, hai que pedir auditorías e mezclades xueces con administración. Tampouco é correcto. A xudicatura é un corpo especial, depende do Consello Xeral do Poder Judicial e o Ministerio de Xusticia o que ten as directrices. Por outro lado, tamén o mezcla Alberto, mal feito, porque fala da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia nas competencias de xusticia son medios, non son xuíces. E os xuíces haberá, evidentemente, eu estou de acordo co que dice Alberto, que os operadores xurídicos, sin dúbida, deben recibir formación. Debese implementar os mecanismos do IMELGA, que ahora mesmo foi unha creación do ano 2005, naceron cunha gran expectativa e, ademais, creo que a vocación de nacimiento era espectacular, porque ahora mesmo
están funcionando deficitariamente porque están moi saturados e ahora mismo para un email que estás que esperar un ano ou ano e medio, o cual non está cumplindo a súa función, incluso médicos forenses, educadores familiares, psicólogos e demais, pero que mezclades todo facendo un totum revolutum. Por lo tanto, non compartimos o vosso criterio do que decides, porque non é certo, non é correcto, non é verdad que fora ninguna muller asesinada. Os canales e observatorios da violencia de xénero xa dan os datos correctos e sabemos concretamente, é certo que hai incrementos de violencia de xénero, claro que sí, que os hai, e sen duda eso o Ministerio e a Consellería sí que tendrían que ter unha vocación de formación de cara á ciudadanía e saber por que estamos incomprensiblemente nun retroceso en menores de 30 anos que non se pode entender na sociedade que estamos que este pasando. Iso é correcto, pero que non pode ser que mezcledes todo e digades cousas que son falsas, que non sabedes como funcionan exactamente os xulgados por dentro. Por lo tanto, non é certo que se asesinaran a ninguna muller por o fallo destes dispositivos, nin en 2022 nin en 2023, non se compraron tampouco en AliExpress, que anda dicindo o Partido Popular por aí. Non é certo que as incidencias temporales de acceso á información puxeran en perigo a ninguna muller, porque iso rescatouse despois e as mulleres teñen contactos e os operadores de viaxen, sobre todo a Guardia Civil, sobre todo en Betanzos, que é o que máis coñezo, funciona moi ben, porque as chaman por teléfono repetitivamente a todas as mulleres, as que non teñen pulsera tamén. Quero dicir, a Biogen en Betanzos funciona, a min me sorprende dun xeito espectacular, porque chaman a todas as mulleres por teléfono e non teñen, porque moitas veces si se pide a posta dunha pulsera telemática. Por outro lado, que di Alberto que as reticencias dos operadores xurídicos sabe que esa esta medida. Non o comparto, non é certa. Eso non é verdad. Ante a dúbida hai unha orden de afastamento, que non hai unha pulsera. A pulsera para situacións extremas, graves, de escarcelación porque salen con permisos carcelarios, porque están no 4º grado, porque houve xa un intento autolítico, ou unha tentativa de homicidio, ou unha tentativa de asesinato. É dicir, cando, son situacións moi graves e moi extremas. Están totalmente controladas. Ahora mismo teñen o botón do pánico. Por lo tanto, iso que dices non é certo. Do email gásico comparto, pero claro, a mezclar todo non podemos votar a favor. Tampouco os datos os ten o Ministerio e conócense todas as incidencias, ni se facilitou o traspaso. E non é que sea peor co anterior, é moito mellor co anterior porque ten algunhas ventaxas que non tiñan os outros, que ademais as ofreceu a nova licitadora no ano 23. Como sabedes, son administracións e as administracións, evidentemente no volcado de datos producironse eses fallos, pero iso non é motivo para que pidades que se repobre a ministra, pouco menos non pedides que a mandemos ao paredón porque prohibiuse para a lei do talión, pero se non, hasta pedíades que a mandáramos ao paredón. E sí que é certo que se podía decir que o goberno de España remita os datos ao do resultado da auditoría que vai facer, pero pouco máis, polo tanto non estamos a favor. Sí, gracias, Cati, que me enrollo como unha persiana. E despois acabaste, se te parece. Vale, sí que... Claro, aquí sempre o que se votan son os acordos, non tanto a exposición de motivos, que aí sí que tamén podría haber certas discrepancias. Tamén poderíamos falar dese oportunista ou hipócrita postura do PP a este respecto, cando en outros lados goberna da man da ultradereita, que esta propia ultradereita a que nega a violencia machista e moitas veces forza ao PP a adoptar os seus postulados, ou tamén que o propio Partido Popular cuestionou avances en dereitos como a lei do sí e sí, máis tamén a posible cuestionável aplicación de algúns sectores do ámbito judicial. Sí que tamén poderíamos afondarse, simplemente sería reprobar ou exixir a súa dimisión. Sí que é certo que a resposta que deu a ministra despois de que fose público esta cuestión
posiblemente non foi a mellor, pero bueno, o que intentamos incluir con estas emendas é que sí que é certo que son dos sistemas que deberían ir da man, porque non podemos, bueno, además de que non negar que este sistema tivo erros, como dicía, que hai que depurar responsabilidades, penso que non podemos falar da mellora das pulseiras sen tampouco falar de outro elemento fundamental que é o propio sistema Bioxen. Simplemente sinalar eso, que é un sistema que funciona basicamente a través dunha aplicación informática, sen facerse sempre informes psicosociais complementarios, polo que isto deriva con frecuencia en que se infraestime o risco da vítima e non se tomen medidas para protexelo. No mesmo ano 2025 houve asesinatos machistas na Galiza de mulleres que estaban dentro deste sistema e non foron protegidas, que sí que hai que sinalar que non estaban dentro do sistema ou eran usuarias desta pulseira Cometa. E só por tamén puntualizar que sí que é certo que o BNG levan reclamando unha mellora do Bioxen e tamén por iso incluíamos como unha emenda e o reforzo do persoal do IMELGA aquí na Galiza, que por iso tamén incluíamos na emenda. Xa remato dicir eso, que sí que non compartimos a exposición de motivos, pero bueno, sí que nos acordos, pues sí que, bueno, como xa falamos noutras veces, pedir responsabilidades a quen ten esa competencia, pues nunca está de máis. Fátima. Bueno, eu quería dicir que a miña compañeira dixo que desconocemos o procedimento xudicial, pero ela mesma di que se incumpre unha orden de alexamento se inicia un novo procedimento que evidentemente se cando a prova que tes é as pulseiras que non registraron o acercamento vai se producir un sobreseimento e que se está en prisión provisional vai salir porque non se pudo probar que se rompeu esa orden de alexamento. Por outra parte, dicir que non se produceu ningún asesinato que non o sabemos. Non o sabemos porque o Ministerio non nos dá información de que datos se perderon, de que pasou, nin información ninguna daquela. Afirmar así tan taxantemente non o podemos saber. Que non se puxera en peligro a ningunha muller? Home, saliron mulleres dicindo testimonios de que se encontraron o seu agresor diante da súa porta e que non tiña o aviso. Non pasou nada, pois porque non pasou, pero puido pasar. Quero dicir, minorar os riscos que se correron con este problema, pois penso que é unha defensa a unhas, non sei se a un partido ou o que, pero cando estamos loitando e o Partido Socialista, que se erixe como máximo defensor da muller, estamos atentando contra os dereitos de mulleres que se creen protegidas por uns sistemas que dan erros e que ninguén adote ningunha responsabilidade, nin dé explicacións, nin presente informes, penso que non é defender a muller. É defendera cando nos interesa e cando non pasou nada, non era tan importante. E despois, en canto ao que sinalou Alberto de que lle parece que é un pouco que o PP non defendemos as mulleres, esa é a idea que teñen eles desde sempre, eu argumenta dicindo que temos a Vox como aliado nalgúns gobernos. Para empezar, en Galiza non, que temos maioría absoluta, non nos fai falta. Pero creo que é mellor non meter no debate os socios que teñen cada un aquí para gobernar. Remataches? Vale. Pois vamos a ir a votar, pero se me permitides, vou a dar a miña opinión. É que o tema da violencia machista, que é violencia machista, non é outra cousa, é violencia machista porque se mata as mulleres por ser mulleres. É un problema o suficientemente grave e hai moitísimas mulleres que están padecendo e moitísimas mulleres, por desgraza, que siguen morrendo, é que é o suficientemente importante para non caer cando hai un problema destes, porque nadie digo que non houbera un problema, como para pasar a estas exageracións, hipérboles, estes debates que non nos levan a nada, porque o que nos levan é que moitas mulleres se sintan desprotegidas precisamente por decirlles que levan unha pulsera de AliExpress. Quero dicir, me gustaría ter que houbera, non aquí, porque nos pouco non vamos a decidir nada, a cousa como é, pero sin noutros ámbitos un análisis, unha reflexión, unha auditoría ou o que faga falta
reposado e calmado. Non entrar como un miura a decir, a pedir dimisións a diestro e siniestro, que estamos aquí todos para pedir dimisións, porque eu xa mellor calo, e entonces non xoguemos nin cas vítimas nin ca violencia de xénero machista. Non xoguemos, non é para xogar. Estou pensando en nas vítimas, que parece ser que nos acordamos solo de vez en cando nas vítimas, pero hai vítimas todos os días. Hai xente que ten moito medo e que vai ten moito medo vendo o que pode acabar este país negando a violencia de xénero. Eso é só o que quería decir. Entón, se vos parece, votamos. Creo que é suficiente, sí. Bueno, votos a favor? Vale. Votos en contra? Non hai abstencións. Vale. A seguinte moción é do Grupo Mixto BNG para solicitar á Xunta de Galicia o financiamento íntegro das escolas municipais de Miño e a súa transferencia á rede Galiña Azul. Cando queiras, Alberto. Sí. A educación infantil de 0 a 3 anos é un servizo esencial para a conciliación da vida laboral e familiar, a igualdade de oportunidades e o impulso demográfico. A propia Lei 5/2021 de Impulso Demográfico de Galiza recoñece no seu artigo 11 a prioridade das políticas de conciliación e corresponsabilidade como elemento chave para favorecer a participación das mulleres no mercado laboral e o incremento da natalidade. Ademais, a Lei 13/2008 de Servizos Sociais de Galiza establece como objetivo do Sistema Galego de Servizos Sociais garantir o acceso universal da cidadanía a servizos de atención social, asegurando a suficiencia orzamentaria que garanta a súa efectividade. Neste sentido, a creación, mantemento e xestión das escolas infantís públicas de primeiro ciclo de 0 a 3 anos é unha competencia exclusiva da Xunta de Galiza, tal como recolle o artigo 27.23 do Estatuto de Autonomía de Galiza e como recoñece o propio Goberno galego nas licitacións do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar, que xestiona as escolas da Rede Autonómica Galiña Azul. Porén, a realidade é que numerosos concellos galegos, como de Miño, son os que están a asumir con enormes dificultades financeiras o custe dun servizo que non é competencia municipal. No caso concreto de Miño, a Escola Infantil Municipal A Ceboliña supuxo no ano 2024, segundo datos do propio concello, un coste total de 366.859,32 euros, dos cales a Xunta de Galiza chegou 30.000 para mantemento e 87.314,14 para apoiar a gratuidade, aos que habería que sumar parte dos 5.094,21 euros achegados con posterioridade. E, por outra banda, debemos ter tamén en conta os 16.953,59 euros procedentes das cotas de comedor achegadas polas familias. Estes datos arroxan que o Concello de Miño tivo que asumir máis de 225.000 euros anuais para manter un servizo que é competencia da Xunta de Galiza. A esta situación engádese que o Concello está habilitando unha nova escola infantil municipal na antiga unitaria do Xarío, necesaria para atender a demanda crecente derivada do aumento poboacional e das novas familias residentes, o que duplicaría o esforzo económico municipal se a Xunta continúa sen asumir as súas responsabilidades. Esta situación inxusta e moitas veces insostível para as arcas municipais obriga aos concellos a financiar unha competencia que lle é impropia mentre a Xunta de Galiza das escolas infantís. A integración permitiría que o servizo fose asumido pola administración competente, garantindo a continuidade, a gratuidade real e o mantemento das prazas, ao tempo que se liberan recursos municipais que poderían destinarse a outros servizos locais. No caso de Miño, o aforro derivado da transferencia da Escola Infantil Municipal A Ceboliña e da futura escola no Xarío permitiría compensar, xunto co ingreso correspondente ao IBI da AP9, unha parte substancial da cota anual de alrededor de 500.000 euros que o Concello paga ao Estado pola débeda herdada do desastre na xénese e xestión da construción da urbanización Costa Miño, contribuindo así á estabilidade financiera municipal. A asunción pola Xunta de Galiza do financiamento e xestión das escolas infantís municipais non só é unha cuestión de xustiza competencial, xa que avanzaríamos no principio de unha administración, unha competencia, senón tamén de responsabilidade institucional e equilibrio territorial. Miño, como outros concellos galegos, e sobre todo pola súa situación económica de total excepcionalidade, non debería seguir soportando un custo dun servizo esencial que lle corresponde á administración autonómica. A transferencia á rede Galiña Azul fortalecería o servizo público, aseguraría a súa estabilidade e liberaría recursos municipais para outros ámbitos prioritarios e marcados dentro da súa competencia. E por todo isto, o que propoñemos desde o grupo do BNG é instar a Xunta de Galiza a asumir o financiamento do servizo das escolas infantís municipais de Miño, incluindo como mínimo os custos de funcionamento, persoal e gratuidade de conformidade coa súa competencia exclusiva en materia de educación infantil de 0 a 3 anos.
solicitar á Xunta de Galiza e ao Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar que inicien as xestións necesarias para incorporar a Escola Infantil Municipal de Ceboliña e a futura Escola Infantil Municipal do Xarío á rede de escolas infantís de Galiza, Galiña Azul, e reclamar que, mentre non se produza a transferencia efectiva, a Xunta de Galiza asuma o custo total das escolas infantís municipais, compensando económicamente ao Concello de Miño polo gasto derivado dun servizo que non é da súa competencia. E xa por último, dar traslado este acordo da Presidencia da Xunta de Galiza, a Consellería de Política Social e Igualdade, ao Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar, ao Parlamento de Galiza e á Federación Galega, a FEGAM, así como facultar á Alcaldía e á Concelleira en quen delegar a toma de cantas medidas foren necesarias para cumprir estes acordos. Gracias, Alberto. Bueno, efectivamente, como dice, suporía abaratar un coste de incorporar as escolas infantiles, bueno, cando se habla de Xarío, as galiñas azules galegas, porque, certo, xa falaches dos costes, son uns 366.000 euros, o Concello ten que poñer uns 226.723 por os datos que temos, e as achegas da Xunta, si que é certo que hai 16.953,59 do comedor, e as achegas da Xunta son 122.408. É certo que o coste de neno de escola municipal a Galiña Azul parece que abarataría o coste e suporía un aforro para o Concello. Bueno, estamos de acordo en que se lle pida, non creo que nos fagan caso, pero estamos de acordo. Sí. Fátima. Sí, bueno, a ver, todo o que sexa pa ben pa miño está ben, está claro. O que sí que, bueno, como sabedes, este tipo de escola infantil se xestiona a través do consorcio, hai que adherirse ao consorcio, é unha solicitude que fai o Concello, quero dicir, non sei exactamente os trámites a pormenores, pero temos o xantar na casa xa, que xestiona o consorcio, habría que solicitar o das... Temos varias, o Concello xa está adherido, ten varios servizos. Bueno, nós imos absternos o Concello que decida o que quere facer. Bueno, pois entón, a ver, evidentemente o Concello estaría encantado de ter non unha galiña azul, sino dúas. Pero tampouco gratuita. Claro, o que iba a decir, igualmente que a galiña azul temos que saber todos que o Concello sigue aportando unha cantidade importante de cartos por cada plaza creada. Claro, evidentemente estaríamos encantados. O Concello, de feito, para ser unha competencia impropia, ten, mesmo nas circunstancias económicas que todos coñecemos, que non son as mellores nin as desexables, aínda así se arrisca a facer unha segunda escola infantil porque vemos que é necesaria e que vai contribuir ao futuro de Miño, que de verdade que é maravilloso ter necesidade de facer escolas infantís. Quero dicir, por aí vai o compromiso deste Concello, deste Goberno co pobo de Miño e co futuro de Miño. Por outro lado, Alberto, deixeme que te corrixa para ben, o sea, para mal neste caso, non polo que dis, sino que non só nos vería moi ben que a Xunta se fixera a cargo dos gastos da escola infantil, senón tamén dos do SAF, que é unha competencia impropia como unha casa, e dos que asume tamén o Concello para a limpeza do CPI. Entón, aí, xa, con eso solo, xa podíamos o resto incluso gastalo en festas. O sea que sí, ojalá nos tuveramos todas esas competencias impropias que non tuveramos que facerlles frente, entón intentaríamos máis cartos. Pero bueno, isto creemos que pode ser positivo, se o conseguimos. O Concello está adherido dende hai anos, temos a xantar na casa, temos centro de día e algún servizo máis, entón pois votamos sin máis. Bueno, votos a favor? Abstencións? Vale. Alberto, hai unha última moción da sesión de hoxe, que é do Grupo Mixto BNG para o impulso dun plan municipal de compostaxe. Cando queiras. A
A xestión dos residuos sólidos urbanos é un dos principais retos ambientais, económicos e sociais que afrontan os concellos galegos. Máis do 40% do contido dos contenedores corresponde a materia orgánica, é dicir, residuos que poderían aproveitarse mediante procesos naturais de compostaxe, reducindo así o volume de lixo que se transporta e trata na planta de Sogama. O actual modelo centralizado e que prima a incineración resulta insostível a medio prazo, tanto a nivel ecolóxico como económico. Os concellos galegos asumen cada ano un custe crecente pola recollida, transporte e tratamento de residuos, que se incrementou notablemente tras as últimas subas da Xunta de Galiza. O tratamento dunha tonelada de lixo de Sogama ronda os 100 euros e a parte correspondente ao transporte supón unha porcentaxe moi elevada do gasto municipal en xestión de residuos. Diferentes concellos galegos como Allariz, Pontevedra ou Ribeira veñen demostrando que existen alternativas máis ecolóxicas e rendíveis, programas de compostaxe doméstica e comunitaria que permiten transformar a materia orgánica en abono natural, reducir o volume de residuos e mesmo xerar aforro económico para as arcas municipais e o peto da veciñanza. O plan Revitaliza da Deputación de Pontevedra é un exemplo de éxito. 23 concellos xa contan con composteiros comunitarios e sistemas descentralizados de tratamento de lixo orgánico, con funcionamento excelente e unha ampla participación veciñal. Este modelo basease en 3 niveis: a compostaxe doméstica para vivendas con xardín ou horta, compostaxe comunitario para barrios, urbanizacións e parroquias e, onde sexa necesario, pequenas plantas municipais de tratamento. En Miño, a posta en marcha dun plan municipal de compostaxe permitiría reducir a fracción orgánica do contenedor verde, avanzar cara a unha xestión máis sostível dos residuos, cumprir cos obxectivos europeos de reciclaxe e, ao tempo, diminuir o coste do servizo de lixo para a veciñanza. Ademais, o compost xerado podería empregarse en xardíns municipais, así como iniciativas de recuperación ambiental ou para uso da propia veciñanza. Ademais, como medida complementaria e tendo en conta a experiencia acumulada, esta iniciativa debería ir acompañada dunha campaña de sensibilización e formación, garantindo o coñecemento e a implicación da veciñanza. Por todo iso, o que propoñemos é a creación dun plan municipal de compostaxe co objetivo de reducir a fracción orgánica dos residuos domésticos e promover a súa valorización mediante sistemas de compostaxe doméstica e comunitaria, poñer en marcha un programa piloto de compostaxe comunitaria con instalación de illas de composteiros en varias zonas do Concello, parroquias, organizacións ou zonas semiurbanas, baixo un modelo de xestión veciñal con apoio técnico municipal. Repartir composteiros individuais entre as vivendas unifamiliares con parcela ou horta que desexen participar no programa de compostaxe doméstica, incluindo formación e seguimento do seu uso. Desenvolver un plan de información e sensibilización veciñal con charlas, materiais divulgativos e acompañamento técnico para fomentar a participación e garantir o correcto funcionamento do programa. Avaliar periódicamente os resultados do proxecto piloto, aforro económico, reducción de residuos, participación veciñal e calidade do compost, coa finalidade de estender o programa a todo o territorio municipal, explorar vías de colaboración con outros concellos galegos que xa contan con programas de compostaxe, co objetivo de compartir recursos técnicos e boas prácticas, e instar a Xunta de Galiza a apoiar económicamente o programa municipal de compostaxe en cumprimento das directrices europeas de reducción e valorización da fracción orgánica dos residuos. E xa, por último, facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas fosen necesarias para cumprir estes acordos. Vale, Emma. Bueno, está ben todo isto que propós, pero, bueno, eu xa teño dito en anteriores plenos, cando se trae unha moción hai que adaptala un pouco ao Concello no que vamos a plantexar. Aquí, crear un plan municipal con técnicos e apoio técnico e tal, nos aquí non o podemos facer, eso é obvio. Nin temos nin medios económicos, nin medios personais para levar a cabo un programa no senso que ti o pides, e non me poñes de exemplo a Pontevedra, porque, home, estamos anos luz do que é Pontevedra e os recursos que ten Pontevedra e a situación propia de Pontevedra. Pero vamos a ver, non temos inconveniente en facer, vamos a ver, neste Concello no ano 2021 recurriuse a Sogama. Sogama depende da Xunta, ofrece cursos gratuitos, trouxéronse composteiros no ano 2021 e fai cursos con personal técnico especializado. Para concellos galegos teñen que pedir o compostaxe ou os cursos gratuitos bueno, non temos inconveniente en pedir. Poden ser presenciales, de forma que veñen os veciños, os composteros son gratuitos,
e dánselle manuales de apoio didáctico para saber, co obxectivo que os ciudadanos teñan a forma de tratar os residuos orgánicos. Dáselle formación práctica con talleres que enseñan a técnica de compostaxe, a ubicación, material didáctico, e son os técnicos de Sogama os que se desplazan e resolven dudas aos usuarios durante a formación. Por lo tanto, nós podemos solicitar a Sogama e solicitar un programa, pero non o que nos pides tú, porque isto Sogama nos lo dá gratuito e ademais é un convenio de colaboración ca Xunta de Galicia, que tú estás dicindo que a Xunta apoia económicamente, a Xunta, a través de Sogama, xa está facendo este tipo de cursos, por lo tanto, e xa os fai gratuitos para os concellos, por lo tanto, podemos adherirnos, pero non podemos votar a favor tal como plantexaste ahora mismo, porque isto non... ou externalizamos, e sería gastar cartos cando temos acceso por outros medios máis sinxelos, quizá, no mellor, non tan completos como o plan que traes tú, pero eu penso que nos cumpliría a función po concello no que estamos. Gracias, Emma. Fátima. E, bueno, o meu argumento vai un pouco na liña de Emma. Dicir, penso que compararnos con Ribeira, Pontevedra, home, é un pouco... Claro, as características de Miño son moi peculiares. A parte que, bueno, nós temos moita aldea, levan facendo os vellos compostaxe tempo e tempo. Pero, bueno, concordo con Emma e que o propio Sogama fai os cursos, xa se fixeron aquí algúns, se dan, bueno, eso, veñen os técnicos e demais, colo cual non vemos tampouco a trascendencia desta moción a nivel de Miño agora mesmo. Por iso parecenos unha idea, claro que sí, que sería moi bonita, pero imos absternos porque non lle vemos a viabilidade en Miño. Bueno, só vou decir unha cousa. Se a túa é breve, empeza a ti, se queres. A ver, sí que é certo que nos exemplos que se poñían Pontevedra sí que supera os 65.000 ou 68.000 habitantes, Ribeira supera ronda os 21 ou 23.000 habitantes. Outro concello que non se nomeou e sí que aparece recollido na exposición de motivos é Allariz, que está na horquilla, digamos, dos 6.000 ou 7.000 habitantes. Claro, non sei se atender máis a unha cuestión de tamaño de poboación, senón máis de vontade. Así que podemos verlo como un gasto, eu enfocaría un pouco máis como un investimento, porque sí que é certo, ademais de avanzar na sostenibilidade ou na reducción de emisións tamén no transporte, pero bueno, das emisións en xeral, repercutiría positivamente, porque cantas menos toneladas mandemos a Sogama, menor é o custo que a factura que emite. Entón sí que podría verse como un investimento de implementar a serio un plan de compostaxe. Puramente xa podemos enfocalo a unha cuestión económica. Se mando menos, cobranme menos. Sería, penso eu, o enfoque que deberíamos ver, que non é tanto un gasto, que sí que o é, senón un investimento para mellorar, tamén é importante para diminuir a factura ás veciñas da recollida de lixo. Cabache xa, vale. A ver, nos partimos, o sea, compartimos a exposición de motivos. O que non compartimos sería moi doado ahora votar que sí, pero sabemos que non se pode implementar en Miño. Non só por falta o sea, polo tamaño, que é certo que Allariz é un pobo, ten 6.000 e pico habitantes, pero, bueno, os recursos económicos non son os mesmos. E a situación tamén, a conformación entre zonas urbanas e zonas máis rurais non é a mesma tampouco, e o historial que ten tampouco. Entón, sabemos lamentablemente que non o podemos implementar, entón, pois vamos a votar en contra. Pero moi breve. Sí, non sei se case un triple desde o centro da cancha. Tamén sería como autoemenda, pero bueno, eu non sei se que se acabe convertindo nunha emenda ou polo menos un compromiso, quedarse simplemente co punto 1 e 2, ou polo menos o 2, o de antes de dicir que non, testalo nalgúna zona ou parroquia de Non, sí que vamos a facer
Estamos, de feito, tramitando para que haxa unha campaña, que sí que é certo que hai unha certa porcentaxe que demanda composteiros. Con Sogama, claro, con Sogama. Bueno, esa é a realidade. Aquí, a veces, esquecemos que a situación económica non só se ve no orzamento ou nos grandes pagos. Aquí se vive a situación económica todos os días para todo. Si metemos nun sitio, temos que sacar doutro. Lamentablemente, este grupo leva 6 anos vivindo así, literalmente así. Vale, porque que non teñamos a los señores de negro vigilándonos porque xa está encaminhada a débeda, non quere dicir que non estea e que non estemos todos os días sacando dos outros ou medindo todo, lamentablemente. Esta é a situación. Entón, vamos a votar. Votos a favor? En contra? Abstencións? Vale, moitas gracias. Un segundinho. O punto 10 é informes do equipo do goberno e, se me permitides, eu nos informes vou aproveitar para convidarvos a todos. Eu, de verdade, que lamento moitísimo que teñamos que estar a día de hoxe así. Eu, de verdade, que pensei, fixen un esforzo de fe de que hoxe non teríamos que acudir, non estaríamos na situación de acudir mañán a unha concentración por unha paz xusta en contra do xenocidio, porque vemos que o alto do fogo non é tal. Entón, mañán vai haber unha concentración en Miño, en 47 concellos máis de Galicia, aparte de moitos máis concellos no resto de España, e o domingo hai, creo que, unha gran manifestación en Madrid. Entón, bueno, aproveito para convidarvos a todos. Paso. Apoiades a Alberto. Vale. Bueno, pois, nada, convido-vos a vos e a toda a poboación a que, dentro das nosas poucas posibilidades, pero creo que sí, porque 4 persoas empezaron na volta ciclista e algo non se conseguiu o que queremos, pero sí que se provocou un movimento máis grande. Entón, non deixemos caer os brazos, nos deixemos rendir antes de tempo. Entón, pasamos xa a rogos e preguntas, que creo só ten rogos o Partido Popular escritos. Entón, Fátima. Os dous? Sí. Vale. Como rogos, o primeiro é que, como consecuencia da reforma da Escola Unitaria en San Xoán Perves, xa non está habilitado ningún parque infantil na zona da Asociación de Veciños. Este parque era frecuentado por nenos e nenas que agora non dispoñen de parque, nunha zona na que é habitual a presencia de nenos. Por iso solicitamos ao Goberno Municipal que estude a instalación dun novo parque infantil que sustitúa ao que xa non existe. E o número 2 é que na estrada que une Perves con Campolongo, na zona do río Dandel, e na zona de Buíña existen árbores que se atopan en mal estado. Na zona do río xa van varios anos nos que cae algunha árbore a estrada sen que de momento haxa que lamentar accidentes. Ante a chegada da tempada de inverno, solicitamos que o Goberno Municipal faga as actuacións precisas para evitar que estas árbores cos temporais caian á estrada. Gracias, Fátima. Bueno, o parque como tal non era o da Escola de Xarío. Estaba malí vallado e os pais metíanse, pero é certo que iban ali. Agora falouse ca asociación, verdad, Elena? Para facelo ao lado donde dixoche. A ver, hai máis dun ano que sabíamos que había xente que entraba no parque da Escola Infantil, da Escola Unitaria, que agora se está convertindo na segunda Escola Infantil de Miño. Pero realmente ese parque nin estaba cuidado porque estaba pechado, non estaba no mellor estado. Falouse xa hai máis dun ano coa asociación para que nos indicaran que sitio creían a Asociación Xarío que sería o máis indicado para facer un parque. A propia asociación foi a que decidiu poñer que se puxera cando se faga, xa temos avanzado o sitio que vai ser o que eles elixiron, se non hai cambio de opinión de última hora por calquer motivo imprevisto, e que será na pista de tenis, porque iso é de propiedade municipal, podería facelo o Concello,
bueno, decidiuse na asociación que sería o mellor, que consideran que é o mellor sitio. Entón, en algún momento vaise facer aí un parque. Respecto dos árbores, pues habrá que requerir aos propietarios, lógicamente, porque isto é de particulares, para que o retiren. E é certo que ten razón que este é un mal endémico que temos en todo o Concello, non só nesa zona. Alberto, non tes ningún rogo, verdad? Vale, pois entón pasamos ás preguntas e tamén... Hai unha pregunta que coincide o BNG con... Sí. Vamos, por lo que vemos, hai dúas... A pregunta do Partido Popular, hai unha pregunta que é a terceira. Non, a cuarta. A cuarta, sí. A cuarta do BNG, que se queredes leste a túa, Alberto, xa se conserva, para que se contesten á vez, porque veñen sendo é a mesma, sí. Ben, entón, Fátima. Estamos xa a mediados de outubro e aínda non se presentaron os presupostos municipais. Sabemos que os presupostos son un instrumento esencial para a xestión dos recursos do Concello e por iso lle trasladamos ao Goberno a cuestión de que en estado está a elaboración do presuposto para o ano 2026 e cando os van a traer ao Pleno. Vale, Alberto. Si queres lelo, pero é o mismo, non? Bueno, pois, María, podes responder? Bueno, pois, salvo imprevistos, que sempre os hai, temos idea de empezar en novembro, tras fixar agora nas semanas estas que quedan de outubro a documentación especialmente económica do contrato de zonas verdes, porque son datos que nos precisamos para que as contas hayan sen problemas despois na súa execución. Pero, bueno, entre eso, no mes de novembro iniciaremos e con sorte, pois, ao longo dese mes se presentarán. Gracias, María. Bueno, entón, a ver, como vamos? Preguntas de Alberto. O BNG de Miño recibiu queixas de veciñanza sobre a ubicación dos colectores de lixo situados nas inmediacións do local social de Bañobre, xa que están colocados directamente na estrada, nun punto con moito tráfico e sen condicións necesarias de seguridade. Os vehículos circulan a escasa distancia dos colectores e a velocidade elevada, o que supón un risco para as persoas usuarias. Ademais, a súa colocación moi próxima á Capela de San Paio fai necesario unha mellora estética do punto de recollida, que podería lograrse cubrindo os colectores con paneis de madeira ou outro sistema similar que integre mellor o conxunto na contorna. Por outra parte, a veciñanza sinala que unha alternativa citada podería ser situalos no camiño que leva ao lavadoiro, perpendicular ao lugar actual, onde apenas hai tráfico e se melloraría a seguridade sen dificultar o servizo. Por todo isto, o BNG formula ao Goberno Municipal a seguinte cuestión. Valoran unha nova ubicación para os colectores de lixo do lugar mencionado e melloras na súa integración estética, tomando as medidas necesarias para garantir a seguridade das persoas usuarias e a armonía do espazo público? Bueno, isto podeslle dar unha volta, pero o problema non é onde os colocas, sino se o camión o pode recoller, claro. Entonces, isto hai que darlle unha pensada, falando que con nos fai a recollida de lixo, e o tema estético, pois tamén se pode valorar, é dicir, se non o podemos poñer en outro sitio, porque nese camiño que diste que vai ao lavadoiro, creo que o camión non lo recolle ali. Pero, bueno, tenemos que darlle unha volta. Hai que pensar que no caso concreto de vidro e papel teñen que ver o camión con pluma e chega a onde chega. De feito, incluso onde hai bastante sitio é bastante espectacular, teñen que levantar contenedor e vai valendo pouco, se necesitan o seu espazo. Vale. Vale. O BNG de Miño, tendo en conta os problemas que se teñen producido co aparcamento dos coches fúnebres que prestan servizo no centro de Miño, xa que, malia reservar previamente unhas prazas diante da igrexa, en ocasións hai vehículos que ocupan o espazo, obrigando ao coche fúnebre a estacionar en doble fila ou de xeito inadecuado.
Por iso formulamos ao Goberno Municipal a seguinte cuestión. Podería habilitar e sinalizar de forma permanente un espazo reservado para o aparcamento de vehículos que prestan este servizo religioso diante da Igrexa Parroquial de Miño, co fin de garantir a dignidade e seguridade deste servizo, e valor aplicar algunha outra medida complementaria como instalación de volardos móviles co fin de garantir a reserva do espazo habilitado. No, é dicir, non, de xeito permanente non se pode habilitar esas plazas para o servicio fúnebre, porque realmente o servicio fúnebre funciona perfectamente. O que falas ti de volar dos móviles xa os temos, que son os conos, coñe, é a propia funeraria que os pon. Quero decir, normalmente a xente os respeta e non hai ningún problema para cando teñen un enterro a propia funeraria que os coloca aí os conos. Pode haber que haya algunha persona que sea incívica e que teña os conos e que aparque igual, pero de todas formas a funeraria o sabe, ten habilitado espacio dentro do Concello para meter o coche fúnebre. E a meter esas plazas limitadas solo para cando teñamos un difunto, pois non nos parece conveniente de cara á ciudadanía. Simplemente era que mesmo tamén se podía facer con tramos horarios, porque é certo que ese servizo non se presta a todas as horas, sobre todo polas tardes. E o tema dos volardos é que sí que é certo que houve casos que se retiraban esos conos, simplemente podría solucionarse con instalación deses volardos móviles, simplemente que non se podan retirar, pero que se podan abatir e subir cando se sean necesarios. Simplemente era para que a reserva do espazo se xa efectiva, porque sí que é certo, sobre todo no verán, que hubo problemas con esa cuestión. Vale. O venir, xa te digo agora que non. Vale, é que sí que... Non preguntes nada, no. Vale, é que sí que, a ver, xa por darlle un pouco así un pequeno xiro, sí que recollín... Argumental. No, simplemente ter tamén constancia das actas de cando se levou por primeira vez esta cuestión a pleno na aprobación de, non sei, en verán do 18, non hai tanto, e sí que as actas sí que recollían en palabras do portavoz socialista naquela época, que sempre vou rectificar e benvidos a este impulso á protección da marisma, e con esta figura o ENIL traslades algún, bueno, que sí que se traslada algún xito de responsabilidade do custe de defensa deste espazo ao Concello, que sí que é certo que poderíamos ampliar e metelo na rede Natura. E logo sí que tamén destacaban que consideran que este espazo natural de interese local, que efectivamente é unha figura de protección, e que sen dúbida é beneficioso para Miño e concretamente para unha contorna de tal importancia como as marismas do Baixoi. Marismas, como todo o mundo sabe, Miño, a bandeira da súa defensa foi alzada polo Partido Socialista de Miño. Simplemente era iso de, se no 18 Alberto, era unha pregunta. Xa, pero bueno, simplemente por matizar unha cuestión de que estos son preguntas. Pero bueno, que reiteradamente traemos esta pregunta e nos gustaría en algún momento ver algún avance. Bueno, queda unha pregunta máis. Sí. Xa por último, o BNG de Miño volveu recibir queixas no reparto das bolsas de alimentos para persoas vulneráveis, esta vez, ademais de indicar a falta de variedade nos produtos alimenticios, destacando a pouca chega de carne e peixe ou a escasa cantidade para cubrir as necesidades das familias entre reparto e reparto, indicarnos que se lles chegou a ofrecer leite con data de caducidade superada ou a punto de superar. Desde o BNG entendemos que pode tratarse dun feito puntual, mas queremos trasladar a seguinte cuestión ao Goberno Municipal. Por un lado, a que se debe a que no reparto de alimentos deste mes se ofrecera produtos con data de caducidade próxima ao seu vencemento, e se o Concello de Miño segue algún tipo de protocolo ou realiza algún seguimento aos produtos que se ofrecen ás familias vulneráveis. E, xa por último, se o Goberno Municipal valora realizar estes repartos con máis frecuencia, así como establecer uns criterios mínimos de reparto de produtos con criterios nutricionais, co fin de garantir as necesidades das familias, que as necesidades das familias poidan estar cubertas. Bueno, primeiro, sí, claro, sí, vamos a ver, que caducidade non é certo, era consumo preferente, quero dicir, o que cho dixo non cho dixo correctamente. É certo que, por o que me di a compañera de Servicios Sociais, pois foi algo puntual porque chega, pero que se podía consumir, é dicir,
chegou así, é dicir, a veces por vendo almacén sempre se procura que este, pero vamos, é consumo preferente, por lo tanto era consumible. De todas formas, se lle dio información, se querían ben, e se non tiñan por que levala. Seguimento, evidentemente, claro que se dan produtos de calidad e nutricionais, pero estamos falando de produtos frescos que esos danse puntualmente, non se dan con certa regularidade. Os criterios mínimos de reparto xa están establecidos. Entonces, sinceramente, eu non sei esta queixa porque xa fixeron, porque realmente estánse cargando ese reparte unha vez ao mes, algo menos, cada 3 semanas, máis ou menos. Yo le penso. Vale, non é decir, pois cada mes se reparten, vai tamén un pouco en función do banco de alimentos, que son os que onde vamos a buscar, vai un pouco en función de si vamos a entregar frescos da campaña de Navidad, que tamén se fai entrega especial en Navidad, pero bueno, pode ser que si, igual cada mes e medio así se faga, o que si ora se leva uns cuantos meses, ou igual xa un par de anos, que en lugar de facer mensualmente como se facía antes, o que se fai é unha entrega moito máis grande, un lote moito máis grande, con menos frecuencia. Pensa que tamén nos saca moito tempo o personal, traballadoras sociais, que son as que van 2 mañas para ali a preparar os lotes, unha mañan máis a facer as entregas, por eso un pouco tamén se pensou en facer lotes máis grandes e máis espallados. E o que decía Emma, o da caducidade, xa o dixo ela, o leite non caduca, e en ningún momento nunca se obliga a nadie, ni se lle mete no seu lote un produto caducado porque sí. O sea, foi un caso puntual porque chegou con esa fecha do Banco de Alimentos moi axustada e ese foi o motivo, vamos, non é algo recurrente. Eu quería, xa que hoxe estou aquí, podo decido eu. Bueno, ao tema este é moi acaído porque acabamos de falar da reducir o lixo e os desperdicios. A confusión entre, bueno, falamos desto con motivo da túa moción sobre a compostaxe. É moi frecuente, polo visto, a confusión entre data de caducidade e data de consumo preferente. A data de caducidade indica que a partir desa data o produto non é consumible, é dicir, que provoca danos á saúde. E a data de consumo preferente é unha data orientativa de que a partir desa data o consumo pódese seguir facendo incluso durante varios meses e que pode ser en ocasións que o produto a consumir, o alimento, vai perdendo algunha das súas cualidades organolécticas. Por lo tanto, esta confusión entre caducidade e consumo preferente o que fai é causando un desperdicio inmenso que non somos conscientes a veces de desperdicio de produtos alimentarios, que ademais é, aparte de que ser injusto, porque hai xente que o necesita, e ademais é un despilfarro ambiental increíble. Entón, eu creo que o leite, é o que dicía Yolanda, o leite que se reparte é o HT, está uperizado, polo tanto, non ten data xamais de caducidade, é data de consumo preferente. É perfectamente consumible. Eu animo a todo o mundo a que se fixe se data de caducidade ou de consumo preferente, que xa digo, en latas, en leite, moitos produtos se pode seguir consumindo perfectamente. O exemplo típico é o do yogur. Entón, creo que todos debemos intentar non desperdiciar nada, pero moito menos alimentos. Entón, xa, de paso, falamos de reducir lixo, e de reducir o que se envía a Sogama, e ademais de ser un pouco conscientes do que facemos na nosa vida, por favor, non tiremos, nin rexeitemos produtos pola data de consumo preferente. E con isto, creo que rematamos, non? Bueno, pois boas noites a todos. Listo, acabado.